Comenzando entonces, nada, en canto chegue que... Boa noite a todos e benvidos e benvidas ao pleno ordinario número 2 do 30 de xaneiro de 2025. Vamos dar paso, a orde do día, a parte dispositiva. O primeiro punto, aprobación da acta número 15 do pleno ordinario do 28 de novembro de 2024. Hai algunha aportación sobre a acta? Partido Popular? Non, eu non estuve, Vale. Señor Lago Álvarez? Gracias, alcaldesa. Perdón, rebaixame un pouco isto que me atrona, se é posible. Ahora, poquinho máis. Ahora, non escoito nada. Ahora, vale, me chega, vale. Simplemente o de plenos anteriores, que non estou conforme ca redacción da acta, en tanto non se recolle o que os diferentes grupos din no desenrolo da sesión, cando, por unha vez máis, insistirei, o regulamento que determina, pois di claramente que a secretaria do Concello recurrirá ou contemplará de forma sucinta as intervencións dos membros da corporación. En consecuencia, como tantas veces, o meu voto vai ser de abstención. Gracias. Nesta acta quedaron recollidas de forma sucinta e máis indicouse o sentido do voto de cada grupo. Do cual me alegro moito. Moitísimas gracias. Vale, entón, se non hai máis intervencións, pasamos a votar a acta. Votos a favor? Abstencións? Ben, pois queda aprobada por maioría absoluta dos membros da corporación. Ben. Punto segundo. Modificación da aprobación do posto adicional 1/2025 do gasto social extraordinario. Ben, como xa se comentou na comisión, esta modificación ven dada por un requerimento formal que nos fixo a Deputación, donde nos pedían que, ademais do gasto que da cantidade que nos pedíamos, recollésemos no cadro os ingresos recibidos de outras entidades públicas ou privadas. Por ese motivo, houve que traelo ao pleno, porque non se pode, é unha emenda que non se pode facer sin acordo plenario. Son exactamente as mesmas cantidades das que se expuxeron no anterior pleno do POS, simplemente o que se incorpora é a estimación de outros ingresos públicos ou privados e os requerimentos que nos fixo a propia Deputación. Desta forma, a redacción queda como participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único do Concello, pos adicional 1/2025 da Deputación Provincial da Coruña para o financiamento de gastos sociais extraordinarios, aceptar a totalidade das súas bases e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos gastos sociais, segundo se indica a continuación. A achega provincial é de 70.164,19 euros. O importe solicitado para gastos correntes é de 70.164,19 euros que se reparten da seguinte maneira. En gastos correntes, o cadro que incorporamos contempla, dentro dos gastos correntes, previsión de gastos do ano 2025, 590.154,47 euros. Estimación de outros ingresos públicos ou privados, 347.918,22 euros. Estimación do gasto a financiar polo Concello, 242.236,25 euros. E importe solicitado no posto adicional de 2025, 70.164,19 euros. Outros recursos propios do Concello, 172.072,06 euros.
que isto recolle o total dos gastos sociais extraordinarios que contemplamos, xa que nos investimentos de outra tipoloxía non reflectimos ningunha contía. Comprometerse a facer constar a colaboración da Deputación da Coruña en toda a información, impresa, informática ou audiovisual que fagan das actividades ou investimentos subvencionados, así como, no seu caso, na súa páxina web ou redes sociales, e facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Como xa se dixo, a xustificación de traelo pleno pois foi eso, o requerimento que nos fixo o requerimento administrativo que nos fixo a propia Deputación. Turnos de palabra, Partido Popular. Non viña xa eso nas bases para cubrir o formulario? Foi un requerimento que nos fixo a Deputación, enviouse como se lle tiña enviado todos os anos e pedirounos esta rectificación. Bueno, nada máis que comentar. Ben, Partido Socialista. Nada. Muros centrado. No, por miña parte, de forma moi telegráfica, pedí na comisión informativa que se me dera conta en que momento apareceu o requerimento da Diputación e os trámites que fixeron a posteriori. Ben, recibo o requerimento, foi en 14 de xaneiro deste ano. Ben, recibo a documentación, pero me faltou algo. Ben, agradezco que se me enviara por secretaria de forma moi rápida e expresa, pero me faltou algo, que foi por a contestación, cando se solicitan os 4 días a maiores, porque se vai celebrar o pleno, o día 30, etc., si a Diputación contestou ou non o requerimento que se lle fixe. Según a Lei de Procedimento, xa o conocemos, Lei 39 de 2015, se pode requerir o plazo 10-15 días, concederon 10, non pasa nada, me falta eso. Con todo, confío en que a Diputación atenda o requerimento, é dicir, a solicitud que lle fixo o Concello no seu momento, pero na medida do posible, non sei se ahora mismo, a verdade, a secretaria podrá dicilo, pero que non diga nada, si por parte da Diputación se contestou ou non a ese requerimento do plazo de 4 días. Se non contestou no plazo de 4 días, póñome a rezar e fago así, que son uns eduriños que fan moitísima falta. E non vou dicir nada, non digo nada, e votarei ahora mismo a favor. Pero as administracións que non teñan solamente plazos para sacudirnos, senón que nos axuden un pouco a tirar para diante. Moitísimas gracias. Ben, dígolle que non estou segura de que se recibise a resposta por escrito, pero sí que chamamos por teléfono para dicirlle que tiñamos esta situación de que o pleno ordinario era o día 30 de xaneiro e dixéronos que non había ningún problema, que enviásemos a petición de prórroga para que unha vez tivésemos o pleno de acordo e enviásemos o acordo. Está consultado cos servicios técnicos da Deputación, que foron quenes nos dixeron que fixéramos así, senón teríamolo traído por pleno de urxencia. Se me permite, telegráficamente, dicir, así espero que sea, aínda que fora de forma telefónica, e que non pase nada, e non vou a decir nada. Asegúrolle que si fóramos a perder 70.000 euros por non convocar un pleno de urxencia, convocábase. Si nos din que non nos sirve a xustificación do prazo que tiñamos ata o pleno, tiñamos convocado o pleno de urxencia. Segundo turno de palabras, Partido Popular. Nada, gracias. Nada. Señor Lago Álvarez. De forma simpática, creo, señor, pero aumenta a miña fe. A miña fe teño a completa. Espero que sí. Que non pase nada e non vou decir nada. Pese a que non contestaron, non vou a decir nada. Gracias. Pois entón pasamos a votar. Votos a favor da proposta. Pois queda aprobado por unanimidade dos membros da corporación. Vale. E agora vamos a... Ben, terceiro punto, modificación das bases reguladoras para a concesión en réxime de concorrencia competitiva de subvencións dirixidas a clubs deportivos do Concello de Muros sen ánimo de lucro, con equipos ou deportistas que participen en competición federada do ámbito local
provincial ou autonómico e entidades sen ánimo de lucro para a realización de actividades de fomento da actividade física e do deporte do Concello de Muros. Señor Torea, Concelleiro de Deportes. Hola, mira, antes quería engadir unha emenda porque hai unha cousa que hai que añadir, bueno, despois de leerlas todas, penso que é importante que se poña eso. Dalle unha a Laura. Vale, explico a emenda. No punto 9, vale, as axudas, pon que as axudas abonaránse a medida que se vai justificando. Eu creo que é necesario poñer, porque era un dos cambios que se fixo, engadir, aceptándose a posibilidade de solicitar o pagamento por anticipado da contida concedida unha vez publicada a resolución definitiva. Porque pon, as axudas aboaránse a medida que se vaya justificando. Como que queda un pouco escueto, entonces pois añadimoslle esa frase. Simplemente eso. Ben. Bueno, aquí, máis que nada, o problema que houbo é que non se traspasou esta frase, que sí que está posta no primeiro informe, non se traspasou a redacción definitiva das bases. Entón, como que imos aprobar a redacción definitiva, hai que incluir esta emenda. Exacto. Entón, turno de palabra para as intervencións, Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, en primeiro lugar, queríamos saber por que se levaron a Comisión de Economía e Facenda. Porque, que non sepamos, non houve un incremento da partida presupostaria para destinar a este fin e non sabemos moi ben por que a modificación das bases reguladoras dos clubs deportivos se levan a Comisión de Economía e Facenda. Señora Monteagudo, primeiro vamos a debatir a emenda e logo debatimos o resto da moción. Vale? Bueno. Estamos primeiro no punto da emenda. Pues a emenda, Sí. Bueno, prevén a posibilidade de facer o pagamento anticipado. Bueno, tamén o puxeron nas outras, non vexo ningún problema. Claro, pero é que temos que votar a emenda. O tema é que hai que votar a emenda para que despois podese votar incluso en contra das bases, pero primeiro é se inclúe a emenda nas bases, na redacción final. Venga. Nada máis, gracias. Vale. Señor Lago Álvarez. O señor Torea pertence ao Grupo Socialista e acaba de expoñer a emenda. Bien, vale, non me vale, pero bien, non ten novedade ninguna. Bueno, fixo algo que eu tiña pensado ahora mismo falar delo aquí nesta parroquia, que é moi normal. Se no resto da modificación que se fixo, no resto de regulamentos se fala da posibilidade de pagar por anticipado, conceder unha cuantía concedida, me parece normal e prudente. Por lo tanto, votarei a favor da emenda. Nada máis. Bueno, volvo a insistir que a proposta no informe estaba redactada así, foi un erro o pasalo ás bases. Exacto, que realmente... De feito, xa se plantexaba, desde o primeiro momento, no informe di que ese é un dos puntos que se modifica, o que pasa é que colouse a hora de pasalo ás bases. Entón, pasamos a votar a emenda. Votos a favor da emenda? Abstencións? Ben, pois queda aprobada a emenda. Señor Torea, expoña agora o punto. Bueno, vou falar un poquinho das cousas que se modificaron, porque, bueno, ler todo é moitísimo. O primeiro que se modificou foi no artigo 2, os beneficiarios, modifícase o período de desenvolvemento das actividades. Bueno, falamos aquí que teñen que ser hasta o día, desde o día 1 de xaneiro ao 30 de novembro. Vale, o texto modificado sería en esa parte porque antes era hasta o 15 de decembro. Outra parte que se modificou no artigo 9, a documentación complementaria que hai que presentar, digamos. A primeira sería a memoria explicativa da actividade, o obxecto da subvención, a descripción das competicións nas que se participa o club, e o orzamento de gasto e ingresos do proxecto.
Despois, no modalidade B, entidades do Concello de Muros sen ánimo de lucro que realicen actividades de fomento da actividade física e deporte, modifícase a memoria explicativa da actividade, o obxecto da subvención, descripción das actividades deportivas, orzamento de gasto. Se añádese eso. Comisión de valoración, no artigo 10, órgano competente e instructor, modificouse quen formaba parte, digamos, do Tribunal de Valoración, agora presidencia e alcaldesa do Concello de Muros, os vogais son o concelleiro de Deportes, o técnico do Departamento de Asuntos Económicos e o técnico do Departamento de Deportes. A parte da, claro está, secretaria municipal. Artigo 13, a justificación e pagamento, modificouse o que dixen anteriormente, pasou ao 30 de novembro en vez do 15 de decembro, máis ben polo peche do exercicio do ano. Modificouse unha cousa moi importante que era a fórmula de calcular a cantidad que cada club levaba, que antes era pois unha fórmula que hasta a min me costou entender e a parte pois levaba a justificar unhas cantidades moi elevadas que, bueno, a maioría dos clubs que optaron a cantidades grandes non tiñan problema en justificar eses cartos, pero, bueno, a mí parecíame demasiado, entonces, pois, cambiouse a fórmula. Suprimeuse a posibilidade de solicitar unha prórroga para o prazo de justificación, porque é desde que sale o que falamos antes, 30 de novembro, e inclúese o que falamos na emenda, a posibilidade de solicitar o pagamento por anticipado da cuantía concedida unha vez publicada a resolución definitiva, porque isto foi exactamente o que non se añadeu despois nas bases, vale? Aquí está modificado, pero nas bases non estaba añadido. Pouco máis. Son varios cambios os que se realizan, sobre todo a fórmula, a maneira de calcular o que se ten que justificar, o plazo, e tamén un punto importante que agora se pode cobrar por anticipado, digamos, no momento de que a subvención sea definitiva. Eso, pola miña parte, eso. Rematou? Sí. Partido Popular? Bueno, pois nada, o que comentaba antes, vale, que non sei moi ben por que se leva esta modificación á Comisión de Economía e Facenda, se me poden decir. Bueno, porque ten repercusión nas arcas municipais, entón consideramos que as modificacións das bases debían ir á Comisión de Economía e Facenda. A repercusión nas arcas non se modifica, é a mesma que tiña, porque non se incrementa a partida. Foron todas as bases xuntas na mesma comisión? Bueno, fan vostedes unhas correccións para que, como din, pois unificar criterios en canto a xustificación, os prazos e o sistema administrativa. Esta mesma xustificación é a que utilizan para todas as modificacións de bases que traen a este pleno. Desde o noso punto de vista, o que sería oportuno e o que habería que facer pois sería o Plan Estratégico de Subvencións, un documento que é obligatorio, no que se traballou pois na anterior legislatura, ainda que non dou tempo de traelo e que quedou pois un borrador, e que sería desde a nosa perspectiva necesario aprobar antes que todas estas modificacións, porque en ese documento é no que significan criterios, nos que se sinalan obxectivos, costes, fontes de financiamento e, ademais, as bases reguladoras deberían facer pois referencia a ese plan que non hai, vale? Que non hai, nin parece que vai haber. Nós entendemos que as modificacións, bueno, que afectan ao prazo de desenvolvemento das actividades, se están suprimindo como subvencionables aquelas actividades que se fagan no mes de decembro, ao adiantar a 30 de novembro, se cambia a composición da Comisión de Valoración, que antes presidía o Concelleiro de Deportes, e que non sei por que agora non vai a ser así. Prácticamente se eliminan as actividades que se realicen en novembro e en decembro, porque non vai a ser difícil que se podan xustificar a 30 de novembro a todas as actividades que se fagan en ese mes. Hai entidades deportivas que fan actividades en novembro e en decembro. Se reformula o método de cálculo da cantidad a xustificar, tampouco desde o noso punto de vista o novo método non
ten diferencias significativas co anterior, porque feito no caso práctico, pois non hai unhas diferencias significativas. De feito, todas as entidades xustificaron todos os importes que marcaron nas súas solicitudes, nas últimas que se aprobaron a finais do ano pasado. Non sei moi ben como van a aplicar o que dispoñen aquí no punto 13.5, porque non se entende moi ben tampouco. E, bueno, en canto ao cobro anticipado, pois supoño que terán en conta que existen uns límites legais que aplicarán. Entendo. Polo demais, os criterios, os baremos, eso non se modifica, entón tampouco moito máis que comentar. Pero insisto en que estas modificacións, todas elas, deberían partir de un plan estratégico de subvencións que sería o primeiro documento que teríamos que aprobar. Nada máis, gracias. Bueno, pola nosa parte, só dicir que estamos de acordo cas modificacións propostas, creemos que dan axilidade e unifican criterios a hora de publicar as distintas liñas de axuda a distintas entidades que damos dentro do Concello, que soluciona e facilita moito a vía de pedilas, a vía de xestionalas, o incluir o pago anticipado supón unha axuda importante para as entidades que van a realizar as actividades, porque elas moitas veces teñen que pagar por adiantado o que van a facer ou pagalo no mesmo momento, ainda que non sexa por adiantado. Entón, pola nosa parte, creemos que foi un acerto facer este tipo de modificacións e, evidentemente, vaise apoiar. Señor Lago Álvarez. PSOE. O señor Torea pertence ao PSOE, Manolo. Non é o mismo. Bueno, me dá igual, non teño reparo. Pero me gusta escoitar os anxeliños que teño enfrente. Mira, vamos a ver, dúas cousiñas nada máis. No informe sobre a modificación do gasto regulador, conocemos. A Concello de Deportes e o Concello de Muros propón establecer unha modificación nas bases xerais. Bien, a cada un o que lle corresponde. Non pasa nada. Non vou pasar por esta historia de Muros, o teño moi claro. Pero isto ven por unha moción que eu presentei no seu momento, que foi aprobada polo Pleno da Corporación. Entón, visto sin mí, non pasa nada. Visto o acordo da Corporación de tal data para que se modifique, se perfeccione, se aconteza o regulamento, etc., ou simple e llanamente se fai esta proposta, pero non é cousa da Consellería de Deportes, solamente, simplemente unha esa. Bien, a todo o que define, non, a cada un o seu, coño, vou dicir, ainda que xa sei que non vou aparecer, que me dá igual, pouco tempo me queda, pesa que onte me deron unha alta cardiolóxica e todo demais, me dá igual. Na parte sustancial, se fala aquí, falou Inés, non hai plan estratégico de subvencións. Hai un plan estratégico de subvencións que son a normativa que ten a Xunta de Galicia de como se poden ou non subvencionar as diferentes asociacións dentro do ámbito local. Nós particularmente non temos que ter eso, temos unha normativa que xa está aí e temos que tela. Bien, a todo eso témola aí ou temos que facela, considerar, hai que entendelo, que somos o país de Europa, o conxunto que máis temos de legislación para todo a vida por haber, hasta os pobres das jariñas, os pobres dos galos que andan polo mundo adiante. Bien, a un tema que me interesa moito. Preguntaba na comisión informativa, me oídes, verdad? Non sei. Perfectamente. Eu escoito, vas moi ben.
un tema que me engona moito. Cando en comisión informativa planteei, pero non me quedou así moi claro. De todo, tantos puntos por isto, tantos puntos por aquelo, hasta un tal. Preguntaba eu, se alguén alcanza que chegue aos 100 puntos, por unhas razóns, por outras, tal como se define, si ten dereito a cobrar, bueno, a percibir o 100% da subvención solicitada. E, bueno, creo que por parte do técnico de deportes, etcétera, unha explicación, pero non se explicou ben, non se explicou o suficientemente ben. Se ten máis, a ver, confirmándome que sea así, todos os parabéns, máis en aplicación da Lei de Subvencións de Galicia, dicir que en ningún caso o Concello pode conceder o 100%. Non pode, salvo, según os decretos que vexo, algúns temas determinados, deportista fulano, que por razón de urxencia, sin concurrencia e demais, pois se concede un tipo determinado de subvencións. Si, ven dar o caso, unha asociación chega ao 100%, aos 100 puntos. Ten dereito, según os 100 puntos, tal. Se aplica exclusivamente máis, se multiplica polo coeficiente de atribución de participación no gasto. Por exemplo, digo que podo pagar no gasto o 20%, te dou 3.000, me tens que xustificar máis o 0,20 ou 20, 3.600. Ven sendo así. É a dúda que teño. Sí. É así. Bien. Pero, no seu momento, gracias tamén, no seu momento, por parte non quedou moi claro, que iría en base ao que alguén ahora mismo di que nos falta que non plan estratégico de subvencións, que entendo que xa o ten a normativa da Xunta de Galicia, que en ningún caso se pode, por parte dos concellos, otorgar o 100%. Se é así, pois é unha mellora moi importante, porque partimos de que, como xa vimos no seu momento, que o que se otorgou 3.000 tuvo que justificar 24.000, o que se otorgaron 2.800 tuvo que justificar con, bueno, neste caso non foi capaz, pero bueno, aí estaba, 17.000, etcétera. Se é así, ten para min, con todo, o texto sempre é correxible, é ampliable, é mellorable, pero bueno, é o que é, non pasa nada. Se é así, conta como meu voto favorable. É así. Conta como meu voto favorable. Sin dúbida, non ten... Bien, estupendo. Ben, rematou? A súa disposición, alcaldesa. Señor Torea. Vale, queria contestar a señora Monteagudo. Eu entendo que pode haber un plan de subvencións, vale, pode haber moitas cousas, pero, bueno, o problema que nos encontramos ao principio, bueno, o que me encontrei con algún club, foi que costoulle conseguir maneira de xustificar esas cantidades tan altas. Entonces eu penso que dúas modificacións boas, unha delas é eso, a fórmula de calcular a cantidad que se ten que xustificar, e outra que clubs que empezan a temporada pois en X mes, pois ao mellor necesitan un saldo inicial ou algo, entonces se a subvención xa está xa é definitiva, pois que mellor que xa a podan cobrar, que non teñen que esperar ao final de ano ou ao mes que sea. Entonces eu creo que sempre se pode mellorar, pero en este caso, para as necesidades dos clubs do Concello, eu creo que as cousas que se fixeron, que se modificaron, eles quedaron moi contentos. O sea que non hai nada máis que dicir. Partido Popular? Nada, simplemente insistir en que o Plan Estratégico de Subvencións é un documento obligatorio que teñen que ter todos os concellos, así o recolle o artigo 8 da Lei de Subvencións. Os clubs eran eles os que marcaban o porcentaxe de cofinanciamento que iban a poñer. Eu, polo que vin, todos justificaron as cantidades que se pedían, entonces que eles puxeron. Fixen varios exemplos prácticos das diferencias, se non son diferencias sustanciales. En todo caso, bueno, pois
Si é para mellorar, pois alégrome, pero desde logo insisto en que todas estas cuestións de pagos anticipados, de plazos, de forma de xustificación, todo eso é o que ten que vir marcado por un plan que despois se aplicará a cada unha das subvencións e non ao revés. Pero, bueno, o noso desexo, en calquera caso, pois é que estes cambios que van a tardar un tempo en entrar en vigor non retrasen a convocatoria das axudas para este exercicio. Nada máis, gracias. Bueno, pola nosa parte xa dixemos que, tendo en conta as modificacións que se achegaban, e que nace do consenso coas entidades deportivas e que organizan eventos deportivos, que é unha das cousas máis importantes, creemos que se foi no bo camiño. Bueno, non debería contestar eu, pero voulle contestar, se irán en prazo, pois pode ter por seguro que antes de xullo han de estar publicadas, non como outros anos. Entón, que non se publicaron. Non está no seu turno de palabra. Antes de xullo han de estar publicadas, pódetelo por seguro. Señor Lago Álvarez. Moitísimas gracias, alcaldesa. Vamos a ver, eu non é o meu facer oposición á oposición, para ningún, non debo nin debera, nin que se pretérito imperfecto subjuntivo, como teño dito moitas veces, pero me pregunto se se fala do artículo 8 da obligación dos concellos de ter un plan de non sei que cousa, me pregunto se en etapas anteriores ese plan existía ou estaba aprobado. Se estaba aprobado polo pleno da corporación, no seu momento, ou como fora, pois estaría vixente ahora mismo. Bien, no que respecta, me acaba de dicir a alcaldesa que antes de xullo están aprobados. Moitísimo antes. Feito e dotado o presuposto, non hai que esperar o mes de xullo, de maneira inmediata. Prácticamente, como quen di, non pudo ser o día 2 de xaneiro, a data do decreto de prórroga do presuposto de 2024, pero en días se fai e listo. E non é un problema de que haxa que escribir moito arriba e abaixo, senón tomar por referencia o xa escrito ca adaptación que supón as modificacións que hoxe se presentan e presumiblemente se aproben en este pleno. Non é moito máis. Non é moito máis. É dicir, eu lle rogo antes de xullo non. Dicir, 15 días feito. Para que as asociacións, con plazo de tempo suficiente, podan pedir e acontecer, etc., sin maior que se pode facer, non ten dúda ninguna. Non lle digo como se pode facer, porque, xa igual me berra, porque lle poño a andar ao aparato administrativo que o poño a andar, pero rapidamente, sin dúda ninguna. Gracias, alcaldesa. Señor Torea, peche o turno. Nada, simplemente que creo que son dous pasos pequenos, pero que van a beneficiar aos clubs, creo que iso é importante, nada máis. Ben, entón pasamos a votar. Votos a favor da modificación das bases? Abstencións? Pois quedan aprobadas coa maioría absoluta dos membros da corporación. Ben, pasamos agora ao punto 4, modificación das bases reguladoras para a concesión en réxime de concorrencia competitiva de bolsas para deportistas do Concello de Muros. Señor Torea. Vale, isto é como unha continuación do anterior. Antes iban dirigidas a clubs, isto vai dirigido a deportistas individuales. Explico as modificacións máis importantes. A primeira, no artigo 2, datos das bases, modifícase a cuantía máxima, pasa de 400 euros como máximo a 500. No artigo 3, o obxecto, modifícase o plazo de desenvolvemento dos programas e actividades ata o 30 de novembro, adiántase 15 días. No artigo 6, a documentación, ahora vaise presentar no enderezo da sede electrónica do Concello de Muros, en sede.muros.gal. O artigo 7 fai referencia exactamente ao mismo, o prazo son 30 días, o único que se añade que son 30 días e un mes.
pasa de 30 días a un mes, que realmente a modificación non é moi grande, porque simplemente é a mes natural. E despois o artigo 8, órganos competentes, a composición da comisión ou do tribunal encargado de valoración das mesas. A presidencia alcaldesa, os vogais o concelleiro de deportes, o técnico de asuntos económicos, o técnico do departamento de deportes e a secretaría municipal. No artigo 9, modifícase o órgano competente para resolver a resolución final das bolsas, será da alcaldía. No 10, por último, a xustificación e pagamento, a xustificación pasa a ser 15 días antes, 30 de novembro en vez de 15 de decembro, e inclúese na documentación xustificativa a presentación da certificación federativa que aparecía no parágrafo anterior. Bueno, son varias modificacións, non son moi salientables. Para min a máis importante é que podemos, polo menos, subir 100 euriños o máximo que lle podemos dar aos nosos deportistas individuais. A ver, a mí gustaríame que fora moito máis, pero bueno, pouquiño a pouco, intentarás ir mellorando todo o que podamos. Este é un primeiro paso, pouco máis que añadir. Partido Popular? Pois nada, reiteramos a argumentación que presentamos antes, se suprime un mes, de feito, co cual pois o posible beneficio do cambio de fórmula pois vai a quedar eliminado porque non van a poder presentar gastos dese mes. Bueno, nada máis, se vai a forma telemática a xustificación e a presentación da documentación. Entendo que eso xa se estaba facendo, pero insistimos na necesidade de facer ese plan e que en ese plan se especifiquen todas estas cuestións e se trasladen despois as distintas convocatorias de subvencións, que sería o oportuno, necesario e o legalmente correcto. Rematou? Sí, gracias. Ben, pola nosa parte, pouco máis que engadir, quedou ben explicado por parte do Departamento de Deportes as modificacións que se levan nas bases, coas que coincidimos totalmente. Fíxose un esforzo moi grande por dotar económicamente, inda que eses 100 euros parezan pouco, supón un esforzo importante para as arcas municipais, e creemos que sí que van a mellorar a condición dos bolseiros. Señor Lago Álvarez. Gracias, alcaldesa. Vamos a ver, do que di o señor concelleiro de Deportes, os 30 días son días hábiles. Sí, xa. Despois lino, que supón que poden ser 34, 36, 38 días. Ao falar dun mes, automáticamente falamos do mes natural. Os días que corresponden, 30, 31, ou para o mes que ven, 28. No particular de todo isto, nada moito máis que tal. Confío e aprecio que sean moitos os que presenten solicitude e se vexan axudados polo noso concello. Nada máis. Ben, señor Torea. Nada, simplemente quería añadir que o da xustificación, o de adiantala o 30 de novembro, a ver, ven un pouquiño por facilitar o traballo da xente que fai o peche do exercicio en canto a números. Eu sei que se lle deixo hasta o 15 de decembro, como era hasta ahora, pois como que iban un pouco encima, chegaban as xustificacións, e despois había que facer os pagos, tal, e ibas un pouquiño encima do peche do exercicio do ano. Entonces, por 15 días, a ver, eu entendo o que di a señora Monteagudo, é respetable, pero tampouco por 15 días vamos a simplemente adiantar unha cousa para favorecer o traballo, pois neste caso dos funcionarios correspondentes que fan ese traballo. Entonces, pois tampouco vexo tan mal, vale? Simplemente eso. Partido Popular? Bueno, se tiña unha fácil solución, señor Torea, que era incluir como gastos justificables o mes de decembro de exercicio anterior. Vale, pero por exemplo, non se fixo así. De todas formas, incrementar a contía da axuda máxima de 400 a 500 euros
está moi ben, pero como non se modifica a dotación orzamentaria da partida, o que quere dicir é que se repartirán os cartos de outra maneira, pero nada máis, non hai un incremento que vai a repercutir directamente nestas bolsas, de momento, polo menos, ou aquí non o vemos. Nada máis, moitas gracias. Bueno, parece ser que subirlle 100 euros ao máximo dos bolseiros non supón un incremento para a cantidade que poden recibir, non sei. Eu sempre pensei que 500 era máis que 400, pero bueno, parece ser que non para todos é o mismo. Polo demais, non moito máis, xa dixemos que estábamos totalmente de acordo co traballo que se fixo. Señor Lago Álvarez. Gracias, Presidenta, gracias. Vamos a ver. Manifestei na comisión informativa algo importante, que, bueno, medianamente aí queda. Que cando se elabora un regulamento, este regulamento debe servir para os que están, para os que veñen, e para os que podan vir, e para os que podan vir. E facelo na mellor forma posible que sirva de consenso para todos. Bien, na comisión informativa fixen unha proposta moi concreta que se pasou por ela, non chegou a discutirse, moito menos, en canto, digamos, chamémoslle tribunal calificador, que non foran números pares, que foran números impares, como sucede en calquer tribunal que aparezca por aquí e por alá. No conxunto de todo, 100 euros son importantes, e visto que o din nos decretos de como se concederon, pois que yo lo pague, que non pudo justificar máis, pois non pasou máis, pero o sistema é o que é, non me desagrada, ainda co texto modificado non me desagrada, e ojalá que xa falaremos despois, que habrá moito que decir destos particulares e das aplicacións presupuestarias xa cando toque o momento nese mesmo pleno. Non me desagrada, pese a todo, non me desagrada, é unhas bases, un regulamento que tranquilamente poden servir para esta corporación, para outra que veña, para outra que non pasa ren. Como din no lugar, non pasa ren. Que ven de res rei, non de precisamente de res reges, e que tamén os cataláns din res rei. Gracias. Ben, señor Torea, peche o turno. Nada, de dicir que é un paso pequeno, pero é un paso máis. Penso que con estes cambios avanzamos hacia diante, con máis pasos como este que deamos, pois as cousas van a ser mellores, nada máis. Ben, pois entón pasamos a votar. Votos a favor da modificación das bases? Abstencións? Pois queda aprobado pola maioría absoluta dos membros presentes. Pois vamos entón agora ao punto 5, modificación das bases reguladoras para a concesión en réximen de concorrencia competitiva de subvencións dirixidas a entidades para a realización de actividades culturais do Concello de Muros. Señora González, Concelleira de Cultura. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, nós fixemos un pouco parecido o que se fixo desde Deportes, atendendo basicamente as necesidades e as peticións dos grupos culturales que se achegan ao Concello e atendendo a súa problemática. Modificamos en realidad soamente o artículo 8 e 9. O artículo 8 modificamos o órgano que ten que resolver, sendo a presidenta, a concelleira de Cultura, o Concello de Muros, concelleiro de Xuventude, os vocais de Xuventude do Concello de Muros, os técnicos do Departamento de Asuntos Económicos e o técnico do Departamento de Cultura. E con respecto á justificación de pagamento, temos que dicir que iso foi o que a preocupación que tiñan as asociacións culturales era, efectivamente, o que dixo o meu compañero foi un pouco, no momento de justificación, porque tiñan que estar encima de se había unha resolución, se non había, se cobraban. Entón, tratamos de adaptarlo da mellor forma posible para solucionarlles ese problema. Entón, por norma general, as subvencións aboaránse despois da justificación dos gastos ou por anticipado se unha vez se publica a resolución definitiva e sempre que a entidade a solicite.
Se a entidade non solicita a norma general, é abonalo unha vez que justifican os gastos. A feita de justificación, como dixemos, finaliza o 30 de novembro do ano en curso por ese motivo, por petición basicamente deles, dos grupos, e por facilitarles moitas veces a súa contabilidade que lle resulta, parece que non, pero resulta bastante complicado pechar o ano. Rematou? Partido Popular? Pois nada, felicitar a Concelleira de Cultura porque consigue reter a presidencia da comisión, o contrario a que nas anteriores, donde se cambia para que sea a señora alcaldesa que presida, na de Deportes, e nada, reiteramos o manifestado con anterioridade. Entendemos que todas estas modificacións deberían partir dese plan estratégico, sigue quedando fora o mes de decembro, pero, bueno, un pouco máis que engadir. Gracias. Señora Montiagudo, direille que neste grupo de goberno hai unha cousa que se chama respeto entre áreas. Esta alcaldía non lle propuxo a ningún dos departamentos como ia ser o órgano de decisión. Foi cousa dos distintos departamentos a hora de elaborar as súas bases. Cada un fíxoas como lles pareceu, unificando criterios cos técnicos, e a min presentaronmas. E, como xa lle digo, co respeto que creemos que debemos mostrar entre áreas, aceptáronse as dúas propostas, sin máis e sin menos. Señor Lago Álvarez. Soy yo, señor. Bien, mira, de forma sencilla, non me parece ninguna atrocidade os cambios que se acaban de facer, tan solo volvo a insistir o artigo 8, cando fala dos componentes do tribunal que ha de determinar, etc., volven a ser pares e deberán ser impares. Un membro máis, arreglamos o problema. Pese, si a derivación é o que corresponde a un pleno ou comisión ou tal, en caso de empate, que quen preside pois ten voto de calidade, pois santas e boas, pero simplemente eso. Do resto, pouco do mismo me anima moito ver o decreto ou resolución onde se otorga aquí, alá e acolá. É dicir, me anima eso. O meu voto vai a ser favorable. Señora González. Que ten razón, que o mellor parece que estamos falando dun tribunal e que, lóxicamente, deberían ser impares. Pero nestes casos non se trata de votar, trátase de sumar puntos. O sea, simplemente a xente que presenta as súas, faise unha valoración de acordo co baremo e hai que sumar os puntos e nada máis. O sea, ni siquiera se vota. Por eso é igual que seamos 3, que seamos 4, que seamos... É igual, non fai falta un número impar. Pero, bueno, está ben que se dera conta vostede de que os tribunales son sempre impares. E con respecto ao que dixo a señora alcaldesa de que a presidencia efectivamente, o sea, que é normal, que eu creo que a presidencia ten que ser o departamento que está levando a área e lóxicamente as conversas son cada Concelleira de Cultura e non ten sentido que logo despois a Concelleira de Cultura lle va a trasladar e quitarse tempo a señora alcaldesa para contarlle o que dixeron e tal. Entón, normalmente ten que ser así, o sea, cada un no seu sitio. Nada máis. Rematou? Partido Popular? Nada que engadir, gracias. Ben, nós, como xa dixemos, apoiamos as bases e non temos máis problemas. Señor Lago Álvarez? Nada máis que aportar, gracias, alcaldesa. Quere pechar o turno, señora González? Pois nada máis decirse que bueno, que queremos, fixémolo con idea de conseguir facilitar as entidades que lle fora máis fácil achegarse ao Concello e solucionar os problemas, sobre todo ese incluir o aboamento de forma anticipada para que podan ter unha maior liberdade de movimento e ter, si queres, un pouco de liquidez cando moitas veces é moi difícil, porque sabemos que son a mellor parte de entidades todas elas sin ánimo de lucro e que non dispoñen de medios e que seguramente eso vai a ser un punto moi importante para eles. Ben, pois pasamos a votar.
Votos a favor da modificación das bases? Abstencións? Queda aprobado por maioría absoluta dos membros presentes da corporación. Ben. Punto sexto. Modificación das bases reguladoras para concesión en réxime de concorrencia competitiva de subvencións dirixidas a asociacións de nais e pais de alumnos para a realización de actividades de apoio educativo no Concello de Muros. Señora Rivadeneira, por favor. Eu quixera, antes de empezar, presentar unha emenda a proposta de modificación desta base. Señora Rivadeneira, primeiramente expoña a emenda. Vale, quero comezar dicindo que presento esta emenda porque houbo, a hora de redactar como quedarían as bases xerais, houbo uns erros na transcripción. Veñen presentados estas modificacións no texto que se presenta con anterioridade, pero no momento de facer a transcripción de como quedarían as bases, eses puntos non se quedaron como estaban e non se cambiaron. Así pois, no artigo número 1, na redacción definitiva das bases, na finalidade e obxecto, eliminaríase fora do horario escolar. No punto número 2, na redacción das bases definitivas no artigo 3.3, gastos subvencionables, debería eliminarse en ningún caso ben inventariables. Así como onde se relacionan os gastos inventariables, debese eliminar os gastos das adquisicións de bens inventariables. Punto número 3, na redacción definitiva das bases, no artículo 8.1, prazo de xustificación, eliminar o seguinte párrafo. Para subvencións que teñan concedidas unha prórroga previa solicitude a entidade beneficiaria antes de que remate o prazo de xustificación, o prazo rematará o día 31 de xaneiro do ano seguinte da convocatoria. Ben, pois entón pasamos a debatir a emenda Partido Popular. Esas consideracións entendo que veñen no informe preliminar. Sí. E que foi un erro de que non se pasaron o texto definitivo. Exactamente. A mí xa me parecía que non estaba, que non o recollía, pero nada que comentar. Ben, Partido Socialista. Nada, vemos que efectivamente foi un erro de transcripción e que non forma parte do documento definitivo. Señor Lago Álvarez. O señor Lago Álvarez queda moi agradecido do que ao final lle den a razón. Ao final lle den a razón, ainda que coste. E simplemente na comisión informativa falei do que podía ou debía falar. Cando falábamos de activos, de bens inventariables, unha cousa e outra, e falábamos concretamente de por que a unha asociación deste tipo pois non se lle podía permitir a comprar un ordenador. Creo entender, se me equivoco, se me corrixe, que eu son manso e humilde de corazón e cumplo as penitencias que se me poñen. Elimínase fora do horario escolar. Vale, ya. Gastos subvencionables, debes eliminar en ningún caso bens inventariables. Podemos comprar un ordenador, un portátil, podemos. Como se lle dixo na comisión, se justifica que se vai utilizar para actividades, sí. Por supuesto. Yo lo pague, yo lo dé por las sagras, como digno lugar. Os gastos, así como, ven dando no mismo, así como se relacionan os gastos subvencionables, deberse eliminar os gastos de asociación de bens inventariables. Ven dar un tanto do mismo. Agradecidísimo que ao final igual morro, pero teño a consideración de que en alguna cousa se me dá razón. Pouco a pouco, graciñas. Ben, señor Lago Álvarez, na comisión, quen nomeou o tema dos bens inventariables foi a señora González do Partido Popular, que foi quen dixo que se modificaba ese punto, e que no informe dicía precisamente que se retiraba das bases
o de que non fosen subvencionables. Non o dixo vostede, dixo a señora González, e de feito ela dixo, incluso recoñeceu na comisión por unha confusión que pensou que pasaban a ser non subvencionables cando o propio informe de modificacións e iso, aquí esta emenda preséntase porque as modificacións que aparecen no informe non se incluíron nas bases, non é por outra cousa, porque xa estaba no informe, na comisión informativa xa se dixo que se ia retirar das bases estes puntos, non foi por petición súa. O César o que é do César. As bases viñan así, e de feito que non nomeou na comisión foi a señora González do Partido Popular. Ben, coleime así un pouquinho. Partido Popular. Nada, que vamos, reiteramos o dito, vale? As modificacións deberían partir todas do mesmo texto e... Estamos que enmenda ainda, que temos que votar a enmenda. Pois nada, xa comentei antes da emenda que non... que bueno, que xa vi que estaban no informe pero que non estaban trasladadas ao texto. Ben, Partido Socialista, sobre a enmenda. Que sí, que estamos de acordo en que se engada a enmenda que é un error de transcripción, nada máis. Señor Lago Álvarez, sobre a enmenda. Moitísimas gracias, a emenda me parece moi oportuna e me parece moi oportuno por ter que decir que, desgracia para min, as comisións informativas eu lle creo todo e aplico aquelo del señor dame fe e aumenta a miña fe, dicir, pero foi o que foi. As comisións, non está gravada a comisión informativa, das actas me teñen castigado, a min e todo o resto, entonces respeto que usted di, pero eu sei o que dixen e o que argumentei. E se usted recorda un pouco máis, dirixíndome a ela, déixame liados. Cando ela se pon a defender o que non podía defender. Déixame liados. Va, así de claro. Moitísimas gracias. Non lle deixaron liar. Bien, pasamos a votar a enmenda. Pero non lle procede. Ben, votos a favor da enmenda? Abstencións? Queda aprobada a enmenda. Agora pasamos a debatir o punto. Señora Rivadeneira. Bueno, pois o que traemos aquí son 7 modificacións do que eran as bases xerais reguladoras da convocatoria de subvencións en réxime de concorrencia competitiva dirixidas a asociacións de nais e pais de alumnos. A primeira modificación que presentamos é no propio título das bases, que o que se pretende é adaptalo á linguaxe inclusiva, co que a asociación de pais e nais sería de alumnado, non de alumnos. A seguinte modificación sería no artigo 1, onde propoñemos a supresión, retírase a condición de que as actividades e os programas educativos que as actividades teñan que realizarse fora de horario lectivo. Esa é unha das condicións que aparecían, que era que as actividades que facían as AMPAs tiñan que ser fora de horario lectivo. Estuvemos vendo en contacto cas diversas AMPAs que tamén desenvolven actividades de maneira conxunta co profesorado e cos coles dentro do horario lectivo. Entón, pareceunos que tamén sería oportuno. Mais que nada, porque hai algúns coles, AMPAs deses coles, onde a dispersión do alumnado dificulta o feito de que non teñan transporte escolar pola tarde, pois, bueno, a asistencia ao centro para facer esas actividades do alumnado. A terceira modificación sería no artigo 3, requisitos dos beneficiarios, condicións, gastos subvencionables e solicitudes, onde propoñemos a supresión. Retíranse dos gastos non subvencionables os gastos inventariables, así como a palabra funxibles en relación aos materiais. Era o que viñamos falando. Pois para determinadas actividades tiñan que facer compra de materiais que despois a subvención non lle recollía porque eran inventariables. Algo tan, digamos que difícil de entender, pois por unha clase de informática. Daban unha actividade de informática e a compra
deses ordenadores que lle van valer para esa actividade e, obviamente, para as que desarrollen no resto de clases que van a dar, non lle entraban as subvencións. Sin embargo, sí que lle entraba alquilar ano tras ano ordenadores para facer esas subvencións, para facer esa actividade, perdón. Proponemos tamén a inclusión, inclúese a opción de non presentar a documentación relativa da entidade, CIF e estatutos, se esta xa foi otorgada en anos anteriores e non experimentou modificacións. Todos sabemos que non temos a obriga de presentar nun organismo público aquelas documentos que xa foron entregados con anterioridade e aquí ano tras ano requeríase as entidades que presentaran o CIF e os estatutos. Se xa o teñen por presentado e este non requiren cambios, pois adaptámonos á normativa que di que están exentos de presentala. No artigo 7, resolución dos programas, propoñemos a modificación. Modifícase a redacción relativa á resolución da concesión establecéndose que a competencia corresponde á alcaldía no lugar do órgano competente. Modifícase a redacción da composición da comisión de valoración. No punto número 8, presentamos a modificación donde o prazo de xustificación finalizará o 30 de novembro da anualidade correspondente. E tamén propoñemos unha supresión que sería eliminarase a posibilidade de solicitar unha prórroga para a extensión do plazo de xustificación. Isto pasa igual que nas subvencións que presentaron antes os meus compañeiros, tanto nas culturais como nas deportivas, e basicamente é por recomendación do Departamento de Facenda. Ben, rematou? Sí, as bases xerais serían as que están, cas inclusións destes que vin dicindo. Ben. Partido Popular? Bueno, pois nada, o mesmo que comentamos en outras ocasións. Entendemos que todos estes cambios deberían de partir dun mesmo documento que non está traendo. Os seus argumentos son os mismos en todos os casos, unificar criterios e, bueno, nos reiteramos tamén o noso. Rematou? Sí, gracias. Partido Socialista? Nós estamos de acordo, xa falamos moitas veces sobre todo dos problemas das AMPAs e todo o que sea facilitar a labor das AMPAs, que nos parece unha labor moi importante, non solamente sabemos que non é suficiente a labor do profesorado nos coles que non chega dabondo para a educación e a culturización dos rapaces, e todo o que sexa apoiar as AMPAs parecenos perfecto. Señor Lago Álvaro? Nada que aportar, gracias. Señora Rivadeneira? Bueno, eu pido primeiro disculpas porque non rematara o turno de intervención, porque si é certo que presentei as modificacións que pedimos, que propoñemos, pero non é os acordos que presentamos neste punto. O primeiro acordo sería aprobar inicialmente a modificación das bases xerais reguladoras para a concesión en réxime de concorrencia competitiva de subvencións dirixidas a nais e pais do alumnado para a realización de actividades de apoio educativo no Concello de Muros. O segundo acordo sería someter o expediente á información pública e audiencia ás persoas interesadas polo prazo mínimo de 30 días para a presentación de reclamacións e suxestións. O terceiro acordo, no caso de que non se presente ninguna reclamación ou suxestión, entenderáse definitivamente adoptado este acordo, quedando facultado expresamente á Alcaldía para a súa publicación no boletín correspondente e, non sei que pon aquí, para a súa execución. Rematou ou quer con... Nada, simplemente dicir que estas bases, o meu xuicio, eran unhas bases moi correctas e moi amplias que facilitaban moito a labor e o traballo das AMPAs. O que presentamos son, como poden ver, modificacións mínimas, sobre todo tendo en conta as necesidades que estas nos presentaba. Nada máis. Partido Popular? Nada máis, gracias. Partido Socialista? Nada, que reiteramos o que dixemos, nada máis. Señor Lago Álvaro? Unha pregunta, acabo de escoitar
estamos falando de subvencións ás AMPAs, asociacións de pais da lingua, e acabo de escoitar subvencións para pais e nais. Asociacións de nais e pais. As AMPAs son asociacións de nais e pais. Pero asociacións. Sí. Non para pais e nais. No, para asociacións de nais e pais. Bien, pues faltou por completar eso. Gracias. Poden equivocarme o galés, non? Señora Rivadeneira, pecho o turno. Pecho é? Sí, pecho o turno. Nada, que xa dixen o que tiña que dicir, intentar que isto saia adiante para axilizar o máximo posible, que os prazos se acorden, como ben dixo a compañeira Inés, e que podan ir os prazos o máis rápido posible para que as diferentes entidades podan presentar as súas subvencións e podan saber de cal é a aportación que lle vai a dar o Concello de Muros para axudarlle a que os seus programas saian adiante. Ben, pois entón pasamos a votar. Votos a favor da modificación das bases. Abstencións? Pois quedan aprobadas pola maioría absoluta dos membros da corporación. Ben. Punto 7. Moción relativa á situación do idioma propio da Galicia e a adopción de medidas para a súa normalización. Señora Rivadeneira, concelleira de Lingua. Bueno, dicir que esta moción xa foi a comisión informativa e que ven co ditame favorable, cos votos a favor do BNG, do PSDG-PSOE, coa abstención do Partido Popular e do Grupo Mixto. Paso a ler a moción. Os recentes datos feitos públicos polo Instituto Galego de Estadística sobre coñecemento e uso do idioma galego constatan a situación crítica que está a atravesar a nosa lingua. Esta situación, que podemos calificar de emerxencia, é a consecuencia dunha política lingüística discriminatoria e excluinte aplicada nos últimos 15 anos polo Goberno do Partido Popular da Xunta de Galiza. Neste período, prohibiuse a impartición en galego de materias no sistema educativo, caso único en toda Europa. Eliminouse prácticamente o acceso das crianzas á lectoescritura en galego na rede de escolas infantís. Mudouse a Lei da Función Pública para que o funcionariado non teña que ter coñecemento do galego para atender as persoas, ou desapareceu a oferta da programación infantil amplia e actualizada na TVG, entre outras moitas medidas contra o galego na administración, na xustiza, no audiovisual e nos medios de comunicación ou nas actividades comerciais e económicas. As consecuencias están á vista. O galego non só descende bruscamente no uso habitual, perdendo a súa condición de lingua máis falada na Galiza, senón que mesmo se descoñece nas franxas de idades máis novas, e así o 32,4% dos galegos e galegas, nenos de entre 5 e 14 anos, non son quen de expresarse en galego. Poden entendelo, mais non falalo, aínda que queiran, porque non o dominan. Este é o resultado práctico destas políticas. Así, o Consello de Europa ou a propia ONU teñen dirixido advertencias á Xunta de Galiza para mudar actitudes sobre o galego. Consideramos, por suposto, que esta situación do noso idioma é reversible. O galego ten futuro se o compromiso coa normalización do noso idioma é real e asumido por toda a sociedade, comezando polas institucións galegas. O futuro do galego depende da nosa vontade colectiva como galegos e galegas. E por todo o exposto con anterioridade, o Grupo de Goberno do Concello de Muros somete a debate e aprobación polo pleno deste Concello esta moción, propoñendo a adopción dos seguintes acordos. Acordo número 1. Reafirmarnos na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo e de incalculable valor, e o seu dereito inalienable a ser coñecida e usada pola población en calquer circunstancia e lugar, sen discriminación de ningún tipo. Acordo número 2. O Concello revisará a súa actuación en materia lingüística e adaptará ao previsto legalmente, tendo en conta a súa condición de lingua propia de Galiza.
recollida no Estatuto de Autonomía no artigo número 5 e o establecido nos preceptos aprobados por unanimidade das forzas políticas, Lei de Normalización Lingüística do ano 1983 e o Plan Xeral de Normalización Lingüística Galega do ano 2004. Acordo número 3. O Pleno do Concello de Muros acorda adherirse á plataforma Queremos Galego, entidade social ampla conformada por colectivos de diferentes ámbitos e por persoas a título individual, que nace da vontade de articular unha ampla resposta popular a prol da lingua propia do noso pobo, o galego, de defensa e afirmación dos usos públicos e dereitos lingüísticos xa garantidos pola actual legislación e de progresiva normalización naqueles espazos onde o idioma do noso non goza aínda da presenza deseada. En coherencia con esta decisión, o Concello apoiará activamente as iniciativas socias promovidas desta plataforma. Acordo número 4. Trasladar este acordo plenario ao Parlamento de Galiza, a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e a plataforma Queremos Galego. Esta é a moción que este grupo de goberno presenta. Estamos, non fai tanto tempo, vendo estadísticas e como a situación do galego é cada día peor. E o feito é que as políticas que se están a desenvolver, sobre todo no ámbito educativo, pois non apoian moito a que o galego se convirta, porque de momento non o é, pois na lingua maioritaria da Galiza. Rematou? Partido Popular? Con permiso da presidenta, vai intervir a miña compañeira María. Como dixen na comisión informativa, nesta moción hai unha mestura de datos. Nós non manexamos os mesmos datos, porque o máis importante é saber de onde partimos e saber onde queremos chegar. Entón, para todo iso, temos que ter en conta o Estatuto de Autonomía de Galicia de 1981, a Lei de Normalización Lingüística de 1983, o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega do 2024, o Decreto de Bilingüismo do 2010 e a instrucción o procedimento que se lle pasou ás escolas de educación infantil para determinar a lingua que predominaría na aula ao comezo do segundo ciclo da educación infantil de 2013. Temos que ter en conta o informe último do Consello de Europa do 2024 e temos que ter en conta o Pacto pola Lingua, que é onde queremos chegar. Despois das últimas eleccións autonómicas, o Goberno galego presentou unha proposta de acadar nesta legislatura un gran pacto, non só das forzas políticas, senón tamén un gran pacto social, das entidades e mesmo da sociedade, un gran pacto pola lingua. Entón, púxose en riba da mesa a vontade de chegar a un novo acordo en política lingüística, do mesmo xeito que se chegara na Lei de Normalización Lingüística e no Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, deixando de lado todo aquilo que separa ideolóxicamente as distintas forzas políticas e centrándonos no nexo de unión de todos os galegos e as galegas que é a nosa lingua. Polo tanto, se partimos deses datos, os datos que manexamos nós non coinciden cos que se presentan nesta moción. Primeiro de nada, decides que os recentes datos feitos públicos polo Instituto Galego de Estatística sobre coñecemento e uso do idioma galego constatan a situación crítica que está a atravesar a nosa lingua. Nos dicimos que os últimos datos do Instituto Galego de Estatística
amosa que o galego continúa a ter unha presencia social moi relevante. É a lingua oficial maioritaria no territorio. E despois deste informe do Instituto Galego de Estatística, hai outro aínda máis recente, que é o informe do Consello da Cultura Galega, que ven a dicir que o galego conta cos niveis competenciais máis elevados de todas as comunidades autónomas que contan cunha lingua cooficial. Isto se temos en conta que noutras comunidades autónomas teñen unha política de inmersiva, pois estaríamos a dicir que Galicia segue destacando aínda por riba de comunidades autónomas que contan cun modelo inmersivo de lingua, ten mellores resultados. Entón, o que queremos facer con este gran pacto pola lingua sería pôr en marcha medidas que impulsen o seu uso social, sobre todo entre a xente máis nova. Aínda hai outro estudo máis recente, un informe, que é o informe anual sobre hábitos de lectura e compra de libros en España do 2024, que acaba de saír, e Galicia ocuparía un 6º lugar, por riba da media do conxunto de España, o cal nos coloca como a 6ª comunidade autónoma en índice de lectura. Despois na moción dice que esta situación que podemos cualificar de emerxencia. Nos dicimos que non é para nada unha situación de emerxencia, senón que estamos ante un modelo lingüístico cordial, integrador e sen conflitos. Despois dice que é consecuencia dunha política lingüística discriminatoria e excluinte, aplicada nos últimos 15 anos de goberno do Partido Popular. Entón, aquí temos que preguntarnos que pasou hai 15 anos, porque dende hai 15 anos é unha política discriminatoria excluinte. Pois hai 15 anos estamos no 2010, que foi o decreto de plurilingüismo. E temos que dicir que a única normativa que existe en materia lingüística aprobouna o PP e a unanimidade das forzas políticas permitiu no ano 2004 aprobar unha auténtica folla de ruta para a normalización do galego en todos os ámbitos sociais. Foi por unanimidade de todas as forzas políticas. Despois dice que neste período prohibiuse a impartición en galego de varias materias do sistema educativo, caso único en Europa. Aí temos que falar do decreto de plurilingüismo, non se está prohibindo nada. O que se pretende é un sistema equilibrado entre galego e castelán. Eliminouse prácticamente o acceso das crianzas á lectoescritura. Aí temos que ter en conta o procedimento para determinar a lingua que predomina nas aulas, que se pasa unha enquisa para ver a lingua que predomina no ámbito familiar, pero sen prexuízo de empregar a outra lingua. Mudouse a Lei de Función Pública para o coñecemento do galego para atender as persoas, ou desapareceu a oferta de programación infantil ampla e actualizada. Dentro do pacto pola lingua que se pretende darlle ao galego é un impulso social. En un dos puntos da renovación está o de medidas para impulsar o galego no ámbito social. Despois, tamén temos que ter en conta o seguinte punto. Teño aquí detallado os datos por concellos e a nivel de materias no ensino.
decides que as consecuencias están á vista, que o galego non só descende bruscamente no uso habitual, perdendo a súa condición de lingua máis falada na Galiza, senón que mesmo se descoñece nas franxas de idade máis novas. Isto non é así, porque nos últimos datos publicados polo ICE din que os datos avalan a política lingüística da Xunta de Galiza ao reflectir que o galego é o idioma cos niveis de competencia máis elevados de todas as comunidades autónomas que teñen lingua cooficial. Por franxas de idade, tamén temos detallado con datos, pero todo temos que ter en conta os cambios que hai na sociedade, porque o aumento de castelanfalantes está directamente influenciado pola chegada de novos galegos. Entón, podemos dicir que a lingua non é un problema. Temos que preservar este tesouro, entón o que buscamos é este pacto pola lingua. E se temos en conta o Consello de Europa, o que nos di non é ningunha advertencia, son unhas recomendacións, unha folla de ruta a seguir. O Consello de Europa que nos ven a decir que recoñece o alto índice de protección que as linguas oficiais teñen en España, moi por riba do que é habitual noutros países europeos. E, aínda que sinala aspectos que se deben mellorar, o balance global é moi positivo. Reflite unha mellora e di que non existe un conflito lingüístico e que contamos cun modelo de bilingüismo cordial e que funciona. E como dixemos anteriormente, é a lingua cooficial con máis uso de todas as que teñen as linguas cooficiais de España. Contamos con un índice de coñecemento de competencias de lectoescritura máis alto da historia. Por eso manifestamos o noso compromiso a seguir traballando, eso, que son recomendacións, non son advertencias. E no marco do Pacto pola Lingua temos 5 puntos a acadar, que sería a renovación do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, poñer en marcha medidas inmediatas, iniciar o financiamento de políticas de impulso á lingua, situar a Compañía de Radio e Televisión de Galicia como catalizadora da lingua, favorecendo produtos audiovisuais en galego, e tomar as recomendacións da Carta Europea como folla de ruta. Para rematar, se nos reafirmamos na defensa da nosa lingua, non podemos permitir ter erros de lingua, tal como aparece na moción. Nada máis que dicir, moitas grazas. Ben, rematou? Sí. Partido Socialista. Bueno, eu non son o mellor exemplo ahora mismo para falar do galego. Vai por diante que vou a apoiar esa moción, lóxicamente fixémola desde o grupo de goberno, e non son a persona máis indicada para falar de utilización do galego, porque non sei falar galego e menos sei escribir galego. Cando falamos de repartir áreas no goberno, eu primeiro que dixe foi eu lingua non levo, porque isto é un desastre. Se a levo eu, vamos mal. E recoñezo que eu non sei galego. Eu non sei galego por varios motivos. Primeiro, porque cando eu estudiei non formaba parte das miñas asignaturas o galego. En todo o tempo que estudiei nunca tuve en galego obrigatorio. Non o tuve nunca.
Que me gusta falar galego, claro que me gusta falar galego e falo galego como falamos os de Muros toda a vida, o sea, a min hasta ahora, pois creo que non me foi mal. Non son, estaba falando de prohibicións e non prohibicións, eu creo que non se trata de prohibir ou non prohibir, o sea, parecía a min, se alguén fala, e de feito na moción non se fala en ningún sitio, de prohibir falar calquera outra lingua, non se fala, falase de apoiar o uso do galego. Que eu creo que sí se debe apoiar o uso do galego porque é a nosa lingua e sería moi extraño que calquer persona que vivira en Galicia non supera falar galego a estas alturas, non a miña edad, porque aquí pon que as estadísticas entre 5 e 14 anos é onde se nota máis que os rapaces non falan galego e eu digo que eu teño culpa desa estadística porque eu non son capaz de falarse galego nem son capaz de escribirse galego. Creo que hai que apoiar o galego, pero como tamén digo que hai que apoiar calquer outro idioma e que falar varios idiomas desde logo sería moi enriquecedor para todo o mundo e que o mañán que vou ter un neto pois quero que aprenda galego, pero tamén quero que fale español, inglés, alemán, o sea, fale moitísimas cousas, pero o galego tamén, por suposto. Despois a compañera do Partido Popular estuvo nos contando aí un montón de cousas e da opinión de Europa con respecto a se falamos galego, se non falamos galego, bueno, un montón de cousas, pero a min pasaronme unha nota donde di que non o dixo, non sei se o ten, se non o ten, pero se non pasamos. El coordinador del Seminario de Sociolingüística e vicesecretario de la Real Academia Gallega, Enrique Monteagudo, o noso veciño, compañero de Muros, ha alertado sobre la desgalleguización a la que se enfrenta Galicia. O sea, unha persona tan importante como é a nivel galego, a nivel de lingua galega, Enrique Monteagudo está recoñecendo de que efectivamente está pasando algo. Entonces, creo que non podemos salir por peteneras dicindo que foi o PP quen apoiou o uso do galego ou quen foi quen non apoiou. Está pasando eso, está pasando ahora mismo. Entonces, non debería de pasar eso. Deberíamos de ir todos a unha e dicir a nosa lingua, e creo que todos lle falamos os rapaces en galego. Yo non, porque teño ese problema, pero cando fago un escrito é un desastre. E entonces, pero non me gustaría que o meu neto, volvo a repetir, mañán non sepa falar galego como falan os rapaces e sea o sea, que lle enseñen, que o defenda, igual que, pero tampouco quero que lle prohíban falar outra cousa. E a opinión do resto de Europa e do resto das comunidades sobre o noso uso do galego, se usamos máis, se usamos menos, eu creo que nos debe importar pouco. O que nos debe importar é defender a nosa historia, e desde logo nesa historia ven de galego desde toda a vida. Falado mellor ou peor, como falo eu, como falaba a miña nai, que cando berraban en galego, pero falábanos despois en español, e meu pai tamén, por iso falamos nós desde pequenos, e aquí tamén falamos. Estuve en galego na escola e no instituto. Pero porque empezastes aí. Respetemos los turnos de palabra, por favor. Pero antes non. Antes todos hablábamos castellano. Era máis fino daquela. Se igual, no que va, anda carallo. Non estudié yo con Rosa, con tu irmán. Anda. Bueno, entonces, ao que vamos. Que non vexo o motivo de non defender o uso do galego e de seguir defendendo de que todos os rapaces e rapazas sexan quen de falar galego e de entenderse en galego. Tamén en español, volvo a decir, en calquer outro idioma. Pero eu son a primeira que o defendo porque a min gustaría, me dame pena, a altura de hoxe, non poder dar unha charla maravillosa en galego, porque fa un Cristo, claro. Rematou? Sí. Bueno, noraboa pola súa futura abuelidade. Gracias. Que sei que tiña gana de dicilo en público. Voume permitir un inciso. Vostede sabe falar galego, non ten un nivel de competencia alto, pero sabe falar galego. E o único galego malo é o que non se fala. Señor Lago Álvarez. Gracias, presidenta. Fago un Cristo, a mí se me acorda unha frase inmediata que é
Christus factus est pro nobis. Bien, vale. Vamos a ver, desta moción non é unha cousa nova. Para mí non é unha cousa nova, senón que esta moción, do mesmo xeito, frase a frase, está sendo presentada polo BNG en todos os concellos de Galicia donde ten representación. Bien, con máis ou menos acerto, con máis ou menos votos destes días, últimamente, pois, o Partido Popular en Vigo votou en contra xunto co Partido Socialista en Vigo desta moción. Esta moción é unha moción agresiva, é unha moción que, bueno, de tipo que presenta a plataforma Queremos Galego. Por certo, moi ben declamada pola señora concelleira. A moción, ou a lectura da moción en mi maior, non nos quedamos nin arriba nin abaixo, nin en do nin en sol, en mi maior, que é importante, moi ben declamada, moi ben. Bien, do principio eu vou ser moi suave, de forma moi telegráfica, como a mí me gusta. Di os recentes datos feitos públicos polo Instituto Galego de Estadística calificar de emerxencia consecuencia dunha política discriminatoria excluinte aplicada nos últimos 15 anos polo goberno do Partido Popular. Donde? E no conxunto de toda a moción, pois se ve que se quer impoñer. Vamos a ver, de todos os presentes, igual o que máis complicado tuvo para poder falar en galego, que non pasou nada, fun eu. De pai galego, de Louro, de nai asturiana. Miña nai, hasta o último día de vivir, jamás supo articular unha palabra en galego. Así que vago eu, fun capaz. Bueno, é dicir, cantidad de cousas. Na moción, unha e outra vez, insisto que é unha moción agresiva, sin pleno, se fala, en alguna parte me fala do artigo 5 do Estatuto de Galicia, e ustedes aquí din da Galiza. O artículo 5 do Estatuto de Galicia non fala de Galiza. Creo que estamos con iso falando dunha cousa moi diferente. Non, podemos reírnos todo o que quiramos, pero a lei é o que é. Hai un estatuto que fala de Galicia, hai unha normativa, leyes por riba e por baixo que falan de Galicia, non de Galiza. A mí iso me sona igual ao ano 1900 tal, cando alguén escribeu persona noble, notable, moi recordada, sempre en Galiza, pero non é o caso. Falemos do Estatuto de Galicia. O que poda ou non poda supoñer que ahora mismo estas enquisas falen de que non se está usando suficiente aquí ou lá o galego e que tumba tal e tal. Bien, pois son temas de un tempo. O que non nos di, o que ustedes non nos refiren, é canto se fala máis, si nas capitales, nas vilas grandes, nas aldeas, etc. O que é o uso do galego é así, presta que sea así, que si donde se pudo conservar e acontecer foi precisamente nas vilas pequenas, nos lugares e nas parroquias. Como insisto, eu tuve cento de posibilidades de non querer, pero quixen, porque ainda que miña nai fora asturiana, pois eu falaba, conciliaba con xente que viña a nosa casa, o pequeno bar Escocia do seu momento, falaba en galego, eu me arrimei completamente a eso, eu asumo. Ahora, intentar pretender desta maneira, decir que fago e desfago e acontezo, parece unha imposición. Cando en algunha parte, e vou rematando, que non quero, vamos a ver, o Concello revisará a súa actuación en materia lingüística e se adaptará ao previsto legalmente tendo en conta a súa condición de lingua propia. Me parece estupendo. E ustedes deben entender e considerar, e saben, que o Concello de Muros ten un regulamento de uso da lingua galega.
E lle vou a recordar dous exemplos. Este Nadal, é dicir, eu dixo nomás unha vez con algún tema, hai que empezar por nós, Este Nadal, os villancicos de Nadal, ou panxoliñas, como se lle queira chamar, en castelán todos, uns e outros. El burrito, Manolo. Uns e outros. E me poden Burrito decir... gallego. Non pode ser, Manolo. Non. Burrito non se pode cantar en gallego. Escoitalo. O burrito sabanero non se pode cantar en gallego. No, pero en castelán. Respete os turnos de palabra, por favor, señora González. Non me importa. En castelán está. En castelán. Cando hai a barullo de panxoliña, hai abondo. Segundas partes. Son, é dicir, quero con isto decir que temos que empezar por nós. Cando o regulamento en cuestión do uso do galego no Concello de Muros, e falamos algo máis, falamos da etapa de 2011 a 2015, cuidado, co cambio do regulamento que se fixo no seu momento, sin problema ningún, falamos deso, do que faga falta, que a memoria teño moi completa, cando, con respecto a eso, unha e outra parte, o regulamento di que todos os, entre moitos, os proxectos de obras de tal teñen que estar galego. Esta corporación, presidida por unha digna representante do BNG, admite e consente que se presente un proxecto de obras, que, por certo, non valeu 4 patacóns, en castelán, en español, como lle queira chamar. Por iso lle pido que isto que van a aprobar, non pasa nada, que desde dentro xa. E se falamos de moitas cousas, falamos do que se no seu momento, gobernando quen gobernaba, se cambiou o regulamento para que un veciño que asistira, que viñera este pleno e falar en galego, non se lle atendera, que tiña que falar en castelán. Así de claro. E hai que non leva moi e moi ben, e aquí fala en galego, pero na rúa me está doblando isto, non sei por qué. Na rúa fala en español, e non é así. Con todas as dificultades que teñamos, vamos, pecador, me confeso, lava pecatamea. A min, cando alguén me fala en castelán, automáticamente respondo en castelán. E se me fala en inglés, se supera a falar en inglés, falarei en inglés e non de outra maneira. E vou rematando. A moción me parece agresiva, a moción pon por diante que o peor dos males en canto ao uso do galego é o Partido Popular e a Xunta de Galicia, e non é así. Fagamos todos un lavapecotamea. E o lavapecotamea leva a que desde fai anos e anos e anos a enseñanza neste país que na controla. A nivel de docentes, quen a controla a enseñanza neste país? Nada novo, nada novo. Xa pasou na República Francesa no seu momento. Foi un tal e pasou o que pasou. Xa pasou na República Francesa. A República de Mestres. E ora aquí quen controla a enseñanza no galego, do galego e tumba tal a nivel de escola, media escola e inclusive universidade. Pasa que hai xente que non está por esas. Eu vexo esta moción perfectamente, desde o principio un pouco, me reafirmo na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo, incalculable, etc. Por encima de todo. Ahora, todo o resto de agresividade sobra completamente. E insisto, e xa remato. Primeiro, continuamos, nos gobernamos desde aquí. Cumprindo o regulamento que temos propio. Que medianamente, o que fallo que poden ver foi o de aceptar ou admitir ese proxecto de obras en castelán, por certo, moi ben redactado, sin duda ninguna. E nada máis, se é o caso, interverei no turno que me corresponda de segunda volta. Gracias. Señora Rivadeneira, a todo. Bueno, como a primeira intervenir foi a compañeira María Manuela, pois por orden, e se así mo permite aquí o compañeiro Manuel, vou comezar por
intentar bueno, non responder, porque non se trata tampouco deste daqui un toma da daca, pero bueno, si un pouco o que ela fixo referencia. En primeiro lugar, algo que me chamou poderosamente a atención é que se basou a súa intervención única e exclusivamente na exposición de motivos, cando eu creo que a cuestión importante que traemos hoxe aquí é a adopción dos acordos que pasaron sin máis pena nin gloria e no que non se profundizou ni se lle dedicou siquera uns segundos máis alá de ahora na intervención final do compañeiro Manuel, que tivo a ben brevemente comentar por encima o acordo que proponimos como número 1. Falaba a compañeira de que aquí o que había era unha mestura de datos e aqueles datos que eles manexaban non eran iguales que os nosos, e mencionaba unha serie de leis e decretos e tamén de institucións, pero cifras non aportou moitas. Falaba de que a proposta de pacto de lingua que presentan, non sei moi ben quen está presentando ese pacto pola lingua, obviamente os conselleiros que estamos aquí non temos esa capacidade, que o que se pretende é deixar a un lado todo aquilo que nos separa ideolóxicamente os partidos e ir aquelo no que nos une. Eu creo que aquilo que nos pode unir hoxe aquí son a proposta de acordos que traemos. Fala, entre outros, do Instituto Galego, do informe do Consello da Cultura Galega, fala tamén deste pacto que queren facer pola lingua, da compra de libros, de modelos lingüísticos que son cordiales e que non é conflictivo, este modelo lingüístico cordial e non conflictivo, pois leveunos á situación que está hoxe en día o galego, no que o 32,4% das persoas entre 5 e 14 anos non saben falar galego, que veñen sendo 16 puntos máis que fai 15 anos. Este modelo lingüístico cordial e sin conflitos, pois lévase a que se reduza o número de galegofalantes tanto en cidades, en vilas, como en aldeas. E fixo lectura aquí a compañeira do Partido Socialista dunhas declaracións dun noso veciño Enrique Monteagudo, na que continúa, digamos, facendo o seu presagio do que pode pasar, e di que probablemente nun par de décadas deixará de haber galegofalantes menores de 15 anos, é dicir, aqueles que de maneira obrigatoria están dentro deste sistema educativo que sigue un modelo lingüístico cordial e sin conflitos. Falaba de que non se prohíbe o galego nas aulas. Creo que está claro e evidente que un porcentaxe importante de linguas non se poden engendar no idioma propio de moito dos nenos. E chegamos a situacións tan roncabolescas como que en colexios e institutos do noso concello se poda dar matemáticas en inglés, pero non en galego. Dicir tamén que ese estudo do Consello da Cultura Galega, da que a compañeira facía referencia, confirma tamén a tendencia á baixa do uso do galego e alerta desta situación que denomina como catastrófica, que ven sendo a tendencia en que cada vez son menos os xovens os que dominan e consideran propia a lingua galega como a súa lingua materna. Quería tamén dicir que a Real Academia Galega, non creo que é un organismo sospeitoso de nada, reclama un cambio no modelo educativo e un conxunto amplo de medidas para revertir o que chaman débalo do galego, é dicir, cada vez menos falado. Falaba tamén o compañeiro Manuel Lago de que a moción vese que se quere impoñer. Eu
neste tono de mi maior no que fiu ben a ben, ou, bueno, no que me saleu, porque non o pretendía, ler esta moción, pois hasta me sinto culpable de que usted a percibir así. Usted vea como unha moción agresiva. Eu creo que cando un trae propostas de acordo, a agresividade, pois, cando queres acordar, non debe de ser a carta de presentación. E no meu caso non pretendía sela. Quero facer fincapé en que tanto o término Galiza como Galicia son topónimos recoñecidos pola Real Academia Galega. Termos que xa figuran en cantigas medievais, polo tanto, termos próximos a nós. É importante, cando usted di de que fala no idioma no que lle falan, pero moitos nenos no sistema educativo non lle falan no idioma no que falan, porque é claro e evidente que hai moitos nenos que entran no sistema educativo falando galego e salen falando castelán. Polo tanto, a eles non se lle respeta esa súa lingua. Non teño máis que dicir, non me quero estender moito máis, porque, bueno, se ainda vai vir o seu turno de réplica, aquí paro. Partido Popular? Sí. Unha vez máis, nada, na moción non se fala de prohibir o galego, como dicides, senón outra vez volvemos a prohibir a impartición de varias materias en lingua galega, que é o que estades falando unha e outra vez. E non é así, porque temos que ir o decreto de plurilingüismo do 2010. O decreto de plurilingüismo non di que prohibamos unhas materias ou outras en lingua galega. O decreto de plurilingüismo o que di é que ten que haber unha porcentaxe en linguas en galego e en linguas en castelán. E podedes dicir, eso é non ten sentido, porque pode haber materias de matemáticas en inglés e non en galego, pero eso faise para ter o mesmo número de horas en lingua galega e lingua castelá. Tamén se dicía que moitas materias que eran máis de ciencias que non estaban en galego, pero agora sí que podemos dicir que, por exemplo, ciencias da natureza na ESO, en bacharelato, ou bioloxía e xeoloxía, sí que xa están en galego. De todos os xeitos, o actual goberno está aberto a unha modificación das materias que se imparten en galego ou en castelán. E podes dicir, e como sabemos que hai un equilibrio no número de horas? Como sabemos que en todos os centros hai un equilibrio de número de horas en galego e en castelán? Pois sabémolo porque hai unha aplicación de xestión académica que é o XADE, e aí reflítese a porcentaxe de número de horas, de número de materias, está perfectamente equilibrado. Tamén falabades do informe último de Enrique Monteagudo, pero os informes que teño aquí aínda son posteriores ao informe de Enrique, e tamén que eu que non aportei ningún dato, pero sí que teño aquí os datos perfectamente detallados, pero foi por non tardar tanto tempo. Entón di que o galego conta cos niveis competenciais máis elevados de todas as comunidades autónomas que contan coa lingua oficial. E teño o 92,7% enténdeo ben, o 83,6% léeo ben, o 83,1% fálao ben, e o 73,3% escríbeo ben. 7 de cada 10 persoas comunícanse en galego
que ven a ser o 69,25%, e só un 29,20% da poboación manifesta utilizar únicamente o castelán. Despois que tamén falabades de que se me iba a informes do Consello de Europa e outras comunidades autónomas, e que na moción falades do Consello de Europa. E que máis? Que a proposta de acordos sería o que nos une, pero o nexo de unión eu dixen que sería o galego, non as propostas. Vale, as propostas de acordos. Non sei se tedes algunha dúbida. Rematou. Partido Socialista. Bueno, pois eu volvo a reafirmarme no que dixe e pareceme increíble que estexamos cuestionando a opinión de Kiko Monteagudo. Pareceme increíble. Porque... Me dejas, vale. Non, es que pronto salgo con el castellano. Tengo un problema serio. Bueno, porque é secretario do Consello Galego da Cultura Galega e é membro da Real Academia. E parece que parte da moción foi copiada do seu informe. E aquí estamos un grupo de aficionados cuestionando un informe de un profesional, dun membro da Real Academia Galega. E estamos cuestionándolo. Non, es que tamén el Real Decreto dice, es que hai outro informe que dice. A mí parece moi ben, pero eu non me atrevo a rebatir ese informe. De ninguna maneira, eu non teño coñecementos para eso, ni moitísimo menos. Co cal, eu vou apoiar o que di a moción, que parte delas parece que está copiada do informe de Enrique, de Quique. A mí parece que está copiada. Depois, do Manuel dice que lle parece agresiva a moción. Non vexo onde se dan órdenes en esa moción. Primeiro, non vexo onde se dan órdenes. É posible que el se senta presionado pola moción, pero aí non se dá ninguna orden. Estáse pedindo que se siga a utilización do galego e que non vayamos a menos. Que a mí pareceme ben, e volvo a repetir, pareceme moi ben de que se defenda eso. Non me parecería ben que quen chegara ao Concello, como non sei quen foi, o que chegou, ou a que chegou con un proxecto en español, e a mí non me gustaría nada, ni me parecería ben, e máis, protestaría se a señora alcaldesa non lle admitira ou lle recriminara por vir en español. Non, eu creo que se poden utilizar as dúas lenguas e non podemos exixir. Usted acaba de decir, esta moción me parece moi agresiva, e de repente di, señora alcaldesa, usted non tiña que coller ese informe que viña en español. Non, Manolo, non. O que si podía decirlle a señora alcaldesa era ofertarse o noso servicio de normalización lingüística que temos no Concello, que me oferta a mí cada 2x3. Caridade, vaya que se normalice o escrito. Eso sí que podía facer. Pero obligarse ou rechazarlle calquer tipo de documento que se presenta por non vir en galego, eu creo que eso non, ni se debe, ni se pode facer. Manolo, estás dicindo que te parece agresiva e mándase que mande un documento de volta. Aclárate, Manolo. Aclárate. Entonces, eu creo que debíamos apoiar todos que o uso do galego se siga fomentando e non se exixa como unha cousa exclusiva, o sea, tens que falar galego solamente. Non, tens que falar galego, inglés, español, castellano, todo canto queiras, pero galego tamén, porque é ilóxico que a estas alturas a xente que vivimos aquí non nos entendamos no noso idioma. É como se dís os de Londres que non se entenden inglés. É o mismo. Entón, sigo dicindo que non somos quen para cuestionar a opinión de unha persoa tan profesional como esta para decirnos que tamén pone en las pegatinas de los chicles Nina que non se puede hablar gallego. Perdón, pero creo que non. Creo que
que está falando es cátedra e hai que respetar esa opinión. E eu estou moi contenta de que parte deso aparece na moción. Me parece moi ben. Nós imos a votar a favor porque, lógicamente, somos parte desa moción. Rematou? Sí. Señor Lago Álvarez. Gracias, presidenta. Gracias. Eu teño claro que teño cabeciña e posicións. E xa sei quen teño diante. Que torcendo argumentos e falando do divino ou humano, pois é unha experta de lo bueno e lo mejor. Pero, no, vuecencia, vamos, que o teño moi claro, vamos, eu, como decía o difuntiño de San Xoán de la Cruz, vense eu, donde brota a fonte, emana o río, bien, vale. Do que se falou, o que eu argumentei, pois non foi rebatido, bien, non foi rebatido abundantemente, digamos abundantemente, con argumento de peso. Que se a moción parece copiada das manifestacións e tal. A moción está copiada de unha plataforma que lle chaman Queremos Galego, que está unha plataforma que non ten mal ningún, perfectamente, moi afín ao Bloque Nacionalista de Galego, e non ten mal ningún, cada un é afín ao que quer, ao que lle dá a gana, sin dúda ninguna, non o poño por diante. Esta moción, como está sucedendo, estáse levando polo partido, polo Bloque Nacionalista de Galego, a uns e outros concellos, e uns e outros concellos, o Partido Socialista, se está gobernando, non gobernando, en coalición, o Bloque Nacionalista Galego, aproba ou desaproba ou non tal. Bien, e o caso de Muros, ahora mismo, polas circunstancias que sean, o Partido Socialista, representado moi dignamente por usted, pois vai aprobar a moción perfectamente, sin duda ninguna, con todo respeto e cariño do mundo. Pouco máis que decir e argumentar. Insisto en que me parece agresiva. E que me parece nada agresivo foi a intervención de doña Laura. Darás unha gran alcaldesa dentro de 12 anos. 12 anos. Darás unha gran alcaldesa. Sin dúda ninguna. Vexo moito sentidiño que é importante. Para levar estes menesteres desta santa e prudente casa. Mira, pouco máis que decir. Eu vexo isto como un tema eminentemente político, etc. Vexo en parte como hai que falar en galego. Que se dos 14 ou 16 anos non saben falar en galego, forma parte da súa liberdade dos rapaces. Que por moito, se andades un pouco na vasca dos rapaces xóvenes, non podo dicilo, sona moi mal, que por fastidiar, simpático, pois falanche en castelán, pero no fondo chegan ás súas casas e falan en galego cos seus pais. Eso está pasando, sí, e non me adianto máis, é dicir, para min ese tipo de emoción, pois non me tal. Coincido, para dentro, coincido ca moción, non sei, me reafirmo na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo, nunca cola de valor, o seu dereito inalienable, ser conocido, usado, tal, lugar sin designación de ningún tipo. Do resto, flo, porque todo o que aquí aparece, escrito por Queremos Galego, con todo respeto hacia eles, que están no seu perfecto dereito a manifestarse como queiran, como lle dé a gana, é un ataque que eu non tiña por que andar defendendo estas cousas, que eu son un libre pensador, eu podo recoller de un lado, recoller do outro, etc. É dicir, pero é un puro simple ataque, é dicir, a quen está gobernando ahora mismo na Xunta de Galicia sin ter gran motivación. Fai uns días plantexaba un pensador de por aquí pola zona o porqué de sí, porque non temos nenos.
Eu non teño nenos porque non me deixa. Pero desde datos económicos, sin caer en outro tipo de realidade. Como está sucedendo con esta moción, se utilizan uns datos moi determinados sin pensar en outros. E vos insisto, tendes rapaces ou fillos na casa que, por fastidiar, non utilizar outra cousa máis dura, fora falan en castelán, por sentirse igual un pouco máis gallitos, como sea, e nas súas casas falan en galego. E que en fixos estadísticas igual lle queda un pouco raro poder pensar e entrar nas súas casas. Mil perdóns, e humildemente pido perdón sin algo me pasei, porque como xa sabedes, eu son manso e humilde de corazón, e sei pedir perdón cando corresponde. Gracias, presidenta. O meu rapaz de 3 anos chega da guardería falando castelán por incordiar. Pois sí. Que pode ser, pero... Sí, pode ser. Señora Rivadeneira, peche o turno de intervencións. Bueno, só hai unha cousa que me apena despois destas intervencións, e foi que, non sei, acudí ao refraneiro e agora cambio castelán, mal de muchos, consuelo de tontos, ou como ben dicía Lope de Vega, del mal lo menos, que é o que ven sendo o que dixo a compañeira María Manuela, como somos o menos mal das linguas cooficiais. Non dudo dos datos que ela dixo, porque é certo que dependendo da fonte a que vamos, a veces os datos soen ser incluso contradictorios. Excúsome pola intervención anterior na que dixen que a Real Academia Galega, ao mellor, pois non, para min era unha entidade nada sospeitosa de manipular datos, pero bueno, ao mellor a compañeira sí que lle pareceu que se están un pouco digamos que pronunciándose con declaracións como as que recolle a prensa na que di que a Real Academia Galega responsabiliza o goberno do PP de levar o idioma ao borde do colapso. Entón, pois, a mellor é por eso pola que as declaracións do seu vicepresidente pois non son tomadas en consideración. Perdón, vicesecretario, está moi ben que aquí me corrixas. Que o galego no ensino está, digamos, non suficientemente valorado, tamén vou recorrer á prensa. Unha docente da Universidade da Coruña rexeita un traballo por estar en galego. Recolle as seguintes contéstalle a persoa que fai o traballo, contéstalle con un correo no que lle di: finalmente me parece justo comentarte que no puedo corregir la redacción en gallego. ¿Cómo te imaginarías? Los textos que no entiendo los traduzco en Google y valoraré la redacción según el texto que me dea. Esta foi a resposta que esta universitaria lle dou a un alumno que presentou o seu traballo en, digamos, estudios non primarios, estamos falando da universidade, é un exemplo máis de como o galego está minusvalorado. Quero rematar a miña intervención dirixíndome ao compañeiro Manuel Lago. Queríalle, dicir que cando el sigue dicindo que lle parece unha moción agresiva, e eu, pois a verdade é que foi culpa miña, pudenllo haber dito na primeira intervención, así el tiría a capacidade de explicarme, porque de que maneira ela ve agresiva. Comentar que o que se falou aquí,
a compañeira na comisión informativa foi bastante máis escueta, pero sí que por parte de quen ostenta a alcaldía ela dixo que non estaba de acordo ca forma da moción e se dixo, estamos aquí, isto é unha ferramenta de traballo, aquí podemos chegar a acordos e a consensuar, e non lle interesou. Por lo tanto, trouxéramos o que trouxéramos hoxe, o voto do Partido Popular iba a ser o mesmo, porque cando se lle dá a posibilidade de acordar, de facer entre todos unha moción de consenso, esta non é aceptada. E eu, co permiso de todos os membros que están aquí e dos meus compañeiros, dos que non teñen nin idea do que vou a dicir, quixera propoñerlle á señora alcaldesa que baraxara a posibilidade ou que se plantexara proporlle ao compañeiro Manuel Lago formar parte deste goberno, porque creo que está demostrando que é unha persona, ele a min fálame de prudente, eu a el de sensato, e creo que ainda que na máis que fora para servir de lazo, de unión e de relación con todos os persoas que formamos aquí o pleno da corporación, non me queda duda que sería un piar importante neste goberno. Nada máis. Atendemos a súa petición. Pasamos a votar. Votos a favor da moción, perdón. Eu non podo falar, xa pasou. Claro, xa foron os dous turnos de votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Pois queda aprobada por maioría absoluta dos membros da corporación. Pasamos entón agora ao punto 8º. Mocións de urxencia. Hai mocións de urxencia? Señor Lago Álvaro. Vamos a ver, vou facer uso do meu dereito a presentar mocións en voce. Mocións, perdón? En voce. De viva voz. Viva voz, se pode. Bien. Non se pode. Non. É mellor traelas por escrito, máis que nada para poder velas. Pero teño aquí... Non se pode. Non. Secretario. Dígame unha con su voz tan agradable que me suena sempre de maravilla. Non se pode. Non. Vale. Aí, tranquilo. Vale. Sumas as 47 que estou presentando. Preparado. Vale. Bien, bien. Por escrito, por favor. Sí, sin problema ningún. Ben. Partido Popular ten algunha moción de urxencia? Non, gracias. Pois entón, parte do control dos órganos de goberno e fiscalización de xestión dos órganos municipais de goberno. Dar conta das resolucións da alcaldía número 1190 do 2024, do 4 de novembro de 2024, ata número 1426 de 2024, do 30 de decembro de 2024, das xuntas de goberno local número 24 de 20 de novembro de 2024, número 25 de 27 de novembro de 2024, número 26 de 13 de decembro de 2024 e da número 27 de 26 de decembro de 2024 e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Damos conta. 10º, rogos e preguntas. Quedaron sen contestar ou pendentes de aclaración varias preguntas no pleno pasado. O Partido Popular pregunta pola duración e importe da asesoría de urbanismo. Como xa lle dixen, é unha cantidade que entra dentro do contrato menor. No ano 2024 ascendeu a 7.200 máis IBE. Direille que gracias á asesoría de urbanismo que puxemos conseguimos acelerar ata un nivel aceptable, porque estaba moi parado o Departamento de Urbanismo. Seguimos traballando nesa senda para conseguir devolverlle a normalidade que fai anos que non ten. Preguntan tamén onde está o terceiro tótem
E digolle que o prazo de entrega alongouse polos problemas de logística, posto que viña da zona de Valencia e coincidiu o prazo de entrega coa dana por todos coñecidos. Estamos á espera de recibilo agora, se non me equivoco, xa chegou, falta colocalo. Está xa posto a base, falta colocalo, pero alongouse o prazo de entrega por culpa disto. De feito, pediuse unha prórroga xustificándose neste tema e concederona sin problema. O señor Lago Álvarez, por mor centrado, pregunta cantas persoas hai de baixa a fecha do 28 de novembro. A ver se lle chegan os datos que lle dou. O 28 de novembro había 20 persoas de baixa, 15 nun proceso longo, 2 nun medio e 3 delas estaban sin determinar a día de hoxe, bueno, de hoxe non, do 27 de xaneiro, perdón, que foi cando pedimos o seguinte informe. Hai 19, 2 delas teñen unha duración sin determinar, 15 teñen un proceso longo e 2 un proceso corto. Tamén lle dou o resumo de todo o ano 2024. Durante o ano 2024 houbo 105 procesos de incapacidade. Uns máis longos que outro, 43 deles foron longos, 8 medios, 36 curtos, 10 moi curtos, de 3-4 días, ou incluso 2, e 8 deles sin determinar. Non sei se lle chegan estas aclaracións. Tentei ser o máis clara posible. Preguntou pola publicación no portal de transparencia da declaración de bens de membros da corporación. Efectivamente non estaba publicada, xa se deu orde de que se colgase, tense que publicar nos vindeiros días. E preguntou polo código CVD dos documentos asinados con firma electrónica. Volvemos a insistir que sí que aparece a asinatura electrónica, polo menos nos que estivemos nós comprobando e revisando, sí que aparecía. Entón, rogos e preguntas para o pleno deste mes, Partido Popular. Gracias, alcaldesa. Bueno, xa que falábamos antes falaba o señor Lago de que hai que predicar co exemplo, pois queríamos preguntar se houve algún avance na rehabilitación da casa cedida por Jorge Lago, por Pexejo, porque vemos que están requerindo a propietarios de vivendas no casco e esa vivenda que é municipal amenaza ruína se non está xa. Queríamos saber, nos contestou en outra ocasión que tiñan que nomear un novo arquitecto e queríamos saber se fixeron algún avance en ese sentido. Pediuse que continuase co proxecto pois a persoa que asumiu a maior parte dos proxectos do arquitecto que estaba levando ese deseño, pero ainda non temos o proxecto definitivo. Sí que se lle pediu a persoa que asumiu os seus proxectos para que recuperase o que el xa tiña avanzado. Bueno, queríamos saber tamén se fixeron algún avance na adquisición da vivenda que dixeron que iban a adquirir na Virxe do Camiño, que foi a excusa que nos deron para decir que non procedían a rehabilitar a vivenda que xa é propiedade municipal para facer o centro de acollida dos peregrinos, porque estaban facendo xestións para adquirir a outra vivenda que hai ali. Queremos saber se houve algún avance. Non houve ningún avance. Pero fixeron algunha xestión? Sí, falamos cos propietarios, pero non houve ningún avance. De todas formas, saberá que nós non temos por que herdar o seu proxecto da oficina do peregrino. O proxecto fixeron vostedes e nós farémoslo se nos parece da forma da que vos o deixaron. Non era iso que eu estaba preguntando. Problemas co alumeado público en amplias zonas de Serres, Esteiro, problemas reiterados que non lle están dando solución. Temos queixas de varias zonas de Serres que levan días sin luz, zonas de Esteiro, non sabemos moi ben a que se debe, porque xa non é nin cousa do temporal, nin cousa do mal tempo, xa levan días. Non sei se non encendeu a televisión ou se non estivo aquí. A semana pasada houve que desviar varios voos
houbo árbores que caeron. A primeira chamaba Herminia, a seguinte Ion, e como é a que chega mañá? Como se chama de mañá? Pero a seguinte borrasca, como se chama? Veu Herminia, Ion, Eowyn, Eowyn foi a anterior. Como comprenderá, os temporales que houbo, pois non foi só cousa de Muros, causaron numerosas incidencias ao longo de toda Galicia, e a verdade é que vendo o que pasou en outros concellos, nós tivemos bastante sorte, porque sí que hai problemas puntuais que está costando arranxar, porque houbo, dito polos propios electricistas, unha auténtica canteira en algún dos tramos, que lles está levando tempo a arranxar, que non é tampouco fácil subirse agora mesmo, bueno, hoxe o tempo dounos unha tregua, pero estes días tampouco era fácil subirse ás elevadoras para poder arranxar os distintos problemas que houbo. Entón, oxalá poidésemos ir máis rápido. Estamos traballando en reparar os problemas de alumeado, pero como comprenderán, bueno, a situación actual non foi a máis doada para manter as luces encendidas. Queríamos saber se estades facendo dende o Concello algún seguimento á obra do Encorredoiro. Sí que se está facendo, hai unha persoa encargada dende aquí nomeada. E quen é a persoa? É o aparellador municipal, bueno, o arquitecto técnico, perdón. É a persoa que sirve de enlace entre o Concello de Noia, que é o que no tramita, xa sabe, e o Concello. Que é o que pasa co punto limpo móvil? Por que non está funcionando? Pois hoxe estaba en Esteiro e mañá vai para... Non, espera. Hoxe estaba en Esteiro e mañá móvese para Louro, que é o grande. O pequeno, hoxe estaba en... Non me acordo onde estaba, sei que mañá se cambia, pero non sei. Sí, non, en Louro non estaba, en Louro empezou... Non acordo onde estaba. Pero están os dous. Sí, están os dous na rúa. Desde fai varias semanas se van cambiando cada... Siguen o mesmo recorrido. Sí que é certo que aproveito para anuncialo, xa que o di, que o punto limpo móvil o grande, o novo, na parroquia de Serres e máis na parroquia de Louro non se coloca no mesmo sitio por un tema de espacio. Na parroquia de Serres vaise colocar na entrada do Cachón, na esplanada que hai, e na parroquia de Louro vaise colocar en Saseiras, no campo da festa, porque é máis grande, ocupa máis sitio. Vaise colocar ou xa está colocado? Cando lle toca. Claro. Iniciouse a obra de Reverdiño? Empezou xa, non? Sí que empezou. Saben algo sobre o camping de Abouga? Ao final van a sacar de nova concesión? Renunciou ao anterior? Esperaron a que acabase o plazo? O plazo acaba en agosto. A concesión actual caduca en agosto. Hai unha solicitude da persoa que tiña a concesión para deixalo e estarse tramitando o procedimento de peche, pero bueno, hai que facer unhas comprobacións antes de liquidar de rescindir o contrato totalmente. E en canto este todo listo para a rescinsión, sí que se quitará canto antes. Que opcións barallan ou se é que van a facer? Pedir a plan de mellora de camiños? Das de Agader? Pois hai varios camiños aí que estamos mirando, atendendo as distintas consideracións que ten a subvención. Non pode concretar máis? Pois hai distintos camiños que se están valorando. Estes días comentaronos varias persoas que había un vehículo eléctrico cargando na Casa da Cultura. É propiedade municipal? Non é propiedade municipal. É algo que se lle chama... Non, sí, sei perfectamente que foi o que pasou.
houve uns traballadores que viñeron ao Concello, como saberá, non hai no Concello puntos de recarga públicos. Eles tamén o saberán, supongo. Que? Que eles tamén o saberán. Pois non o sabían, viñan de fora. De feito, o hotel que querían coller tiña recarga eléctrica. Había 2 cerca de Muros que teñen recarga eléctrica que están pechados nesta temporada. Entón, pediron permiso para poder cargar o coche e, evidentemente, deixouselles. Como se lle deixaría, aínda que non viñeran a facer un traballo para o Concello, como viñeron, como se lle deixaría se é a calquer persona a que se lle queda o coche sin batería, chamaselle humanidade incluso. Cuestión de humanidade. Humanidade que vostedes non teñen porque se pasaron o pleno parte os seus compañeiros e vostedes reíndose das intervencións dos demais. Solicitamos acceso ao expediente do día 3 de decembro da visita de inspección de traballo. Fixeronnos 2 envíos de documentación incompleta, xa que é evidente polos documentos que nos envían que hai outros que non nos envían, vale? Achegan as dilixencias, pero non achegan os informes. Pero aínda desa, se deduce claramente que existe un risco para a seguridade e saúde psicosocial das traballadoras do Departamento de Servicios Sociais e que ese risco era coñecido por vostede. Un risco que, segundo a mesma documentación que nos aportan, se podería calificar como intolerable. Para o que é preciso, segundo esa mesma información, implantar con medidas preventivas con carácter inmediato. Se deduce claramente tamén da documentación achegada que as medidas adoptadas pola señora alcaldesa a este respecto consistiron en constituir o Comité de Seguridade e Saúde o 19 de decembro, creo recordar, bastante despois de que nós lle requeríramos información sobre este asunto. Queremos saber cantas veces se reuniu ese comité e ter acceso ás actas desas reunións. Queremos tamén que nos remitan os informes emitidos pola Inspección de Traballo e queremos saber tamén se vai tomar medidas para evitar eses riscos para os traballadores e as traballadoras do Departamento de Servicios Sociais e tamén se existen outros departamentos afectados por ese risco. Mire, o primeiro é que non lle vou a permitir que poña en dúbida a palabra dos traballadores deste Concello, pois foron eles que nos prepararon o expediente, con toda a información que consta neste Concello. Dicindo que se lle mandou un expediente incompleto, está vostede faltando a verdade tanto do Departamento de Secretaría como dos demais, como do resto do persoal da administración deste Concello, pois foron eles que nos prepararon o expediente con toda a información que consta neste Concello. Polo tanto, non lle vou a permitir que vostede solte a sospeita de que pode haber traballadores aquí escondendo información. Non creo que foran os traballadores que escoltan a información. Que nos preparan os expedientes son os traballadores. Pois cando eu pregunto polos expedientes, sabe o que me contestan? É que temos que ter orden da alcaldesa. Claro que teñen que ter orden da alcaldesa. Bueno, pois, e a alcaldesa dixo preparado o expediente, enviádello. E así se lle fixo chegar o expediente. E de feito foi sin problema. Dádelle acceso a todo o expediente, porque o que consta neste Concello é iso. E eu pregúntolle, vostede non sabe que as traballadoras e traballadores de servicios sociais están expostos a riscos psicosociais? É que é máis que evidente. Porque moi a noso pesar... Están. Espere, moi ao noso pesar, os traballadores e traballadoras de servicios sociais traballan con persoas que non sempre están nas súas millores condicións e traballan con persoas con situacións moi delicadas, moito máis do que traballan o resto de persoal da administración. Entón, están expostos a un máis que evidente risco psicosocial. En relación a ese requerimento, que é algo que temos que ter por lei polo número de traballadores e que xa había que ter tamén no ano 2020, no 2021, no 2019 e que non se tiña, tomouse a decisión de cumplir cas recomendacións que o propio informe facía e tal e como dicía o informe, cumpliuse.
O informe dicía, non hai comité, non está nomeado o Comité de Seguridade e Saúde. Constituímos o Comité de Seguridade e Saúde que xa se reuniu en decembro, reuniuse primeiro en decembro, coa reunión do Comité de Empresa. Logo, en que data foi que me coincidiu a min de estando fora? Suspendeuse porque íbamos a Fitur. Sí, pero cando se constituiu, ainda se volveu a reunir. Sí. Principios de enero, foi. Foi en xaneiro? Creo que sí. Non me acordo exactamente por que motivo era, que coincidía que eu estaba fora e deleguei na señora González. Por eso lle digo, xa se reuniu e está agora plantexada a próxima reunión. Entón, teña moito cuidado co que di, porque non está acusando agora mesmo a alcaldía, está acusando os traballadores municipais de esconder documentación. E eso, direillo, queda moi feo. Continúe cas seguintes preguntas que tiña. Xa rematei cas preguntas. Espero que atendan as nosas solicitudes e nos envíen esa documentación que solicitamos. Moitas gracias. Non hai máis documentación no expediente que a que se lle enviou. Estamos pedindo as actas dese comité, estamos pedindo outra documentación, vale? Pídano por escrito, as actas do comité, non? Non se preocupe, que as pedimos por escrito. Xa sei que senón non fai caso. Señor Lago Álvarez. Gracias, presidenta. Vamos a ver. Vamos a alegrar isto un pouco, caramba. Vamos a alegrar isto un pouco, que parece un non sei que. Falemos de festa. Presencia en Fitur 2025. Bien. Con toda libertad, todo o que queira. Da presenza da representación do noso Concello en Fitur 2025 pode explicarnos a todos cales foron os logros conseguidos ou tamén os logros que para o noso Concello en tempo se vexe adornado, visitado por moitos máis visitantes. Todo o que queira, sin problema ningún. Hasta 12 da noite. Os logros conseguidos en Fitur. Sí, a ver, que pasou? Que se presentou, que se fixo... que se presentou, non veu na prensa, porque que saiu bastante na televisión. Quero explicar, señor, vostede? Eu soy turística. A ver, non. Soy turística. Sí, a ver, sí. Mira, a labor do Concello de Muros foi, primeiro, presentar os nosos proxectos. Fomos ca Asociación Ría da Estrela a presentar os proxectos dos que formamos parte, e que é moi importante ponelos nun escaparate e informar a todo o mundo de como funciona ahora mismo o camiño marítimo e logo a consecución da volta de Gloria. Aparte deso, tivemos reunións con tour operadores, que voulle dicir eu agora un deles, do que me acordo así de moi pronto. Como vostede sabe, temos moita experiencia, polo menos eu particularmente, en ir a Fitur, porque levo indo a Fitur, xa conozco todos os chiringos ali de Fitur, e ya como jamón, todo eso. Ya sé onde está el jamón, onde están los del PP con la centolla, que tamén la comí, buenísima. Fixeron unha degustación da centola do Grove e fui comer la centolla con los del PP, maravilloso. Pero fixemos reunións con varios tour operadores e entre eles hai un deles que falamos a alcaldesa máis eu de poñernos en contacto con eles porque pretenden explotar as visitas ao noso concello de forma desestacionalizada, porque hai unha oferta de viaxes moi baratos de Bolonia a España, de viaxes de avión. E entón estamos vendo a posibilidade, nos imos a mandar información do noso concello de como é que hai que visitar e tal, e o que nos interesa, e a eles tamén non lle interesa visitas de verán, interesa outro tipo de turismo, que é o mismo que nos interesa a nós. O sea, nós no verán todos somos coñecedores de que temos o pueblo a tope, pero no inverno interesanos todo eso. Entón, eu creo que viñemos con unha moi boa sensación da visita de Fitur. Agora evalúe usted. Eu, alcaldesa. Continúe. Ben. Falou usted do Camiño de Gloria. Camiño de Gloria. Volta de Gloria. Volta de Gloria ou Camiño de Gloria. Bien. Acerca do Camiño de Gloria, como usted... Volta de Gloria, bien.
Alguén que me explique se é posible, alcaldesa, para cambiar o tono. Se fala en do maior, fala en fa. Bien, pode explicar con detalle no que respecta ao noso concello por onde vai discorrer dito camiño e se o vai facer en parte por sendeiros e outros que son xestión das comunidades de montes do noso concello e por elo quixera saber se conta o concello ou os promotores de iniciativa co permiso disas comunidades para facer uso deles. Pois mire, o itinerario da Volta de Gloria une o camiño de Santiago da Ría de Muros e Noia co camiño de Santiago que va de Fiestas da Muxía a través dos concellos da costa de, Cee, Dumbría, Carnota e Muros. No noso concello entra por Carnota, creo que é exactamente polo Ancoradoiro, non me acordo agora do punto exacto, pero creo que é polo Ancoradoiro, e ven a unir aquí ao inicio do Camiño de Santiago. De feito, xa está a senda marcada. Xa están os postes colocados e demais, porque conta con unha subvención do GALP. Este proxecto está financiado en parte co GALP, e unha das cousas que financia o GALP precisamente é a finalización, entón conta con todo en rigor. Ten todo en rigor. Bien, me quedo así. Bien, me chega de momento. Continúo. Mancomunidade de Aguas de Muros e Carnota da súa xuntanza do 26 de 12 do 24. Bien, celebrado o pleno Mancomunidade de Aguas de Muros e Carnota, celebrado neste salón de plenos o 26 de xa citado, e a vista de que dito pleno non estaba presente a representación do Partido Popular tanto de Carnota como de Muros, agradece o informe a corporación dos acordos ali adoptados. Eu creo que lles chegou a acta, non sei seguro, pero o ideal era que viñeran ao pleno. Non viñeron, o pleno non, perdón, a asamblea, que era unha asamblea. O acordo adoptado, como ben sabe vostede, que estaba ali, era o de reclamarlle a Espina e Delfín a cantidade de... non lembro a cantidade exacta, pero vostede ha de ter o papel por aí, seguro que se acorda. 202.000 euros, pode ser o que lle correspondía a Muros. Era a cantidade deducida da declaración de contas que facían eles e o que se supoñía que era o que lle correspondía que lle pagasen ao noso concello, mas ao concello de Carnota, porque a petición era de forma conxunta que partía da Asamblea da Mancomunidade. Direille que Espina e Delfín xa ingresou os cartos que lle correspondían ao concello de Muros. O que se acordou foi reclamarlle a Espina e Delfín os cartos. É dicir, vamos a pedir á empresa concesionaria de auga que pague o canon de auga. Era complicado, verdad? Non é complicado, é un gran pleito que está por vir. Perdón por interrumpir. Congreso Bandeira Azul. Na páxina 244 dos decretos de novembro e decembro de 2024 hai un pago a favor dunha axencia de viaxes de Muros por vos e reserva dun hotel por 1.863 euros, nin fo nin fa, non pasa nada, para o Congreso, según pon aí, según titulares da factura presentada para o Congreso Bandeira Azul. E me parece estupendo. A todo, pode explicarme de que foi este congreso e de que maneira o noso concello foi partícipe en que se beneficiou o noso concello, en presente e en futuro? Pois mire, ese pago ben dado polo gasto de desplazamento meu e máis da técnica de medio ambiente que é quen xestiona as bandeiras azules deste concello. Foi moi productivo porque o congreso ten diferentes talleres formativos, ten charlas formativas, ten talleres formativos en charla e ten talleres prácticos. Deronnos moitas liñas de actuación en actividades medioambientais, deronnos moitas pautas de actuación en temas de accesibilidade
a praias e sendeiros, e, bueno, tanto é así que deu fruto que nos acaban xa de conceder a bandeira azul para o sendeiro, bueno, a variante do sendeiro da Cova da Bruxa, da Cova da Bruxa non, perdón, de Cova de Jatos, que se chamou Sendeiro dos Petroglifos, e estamos en proceso de pedir a bandeira azul para a Praia de San Francisco, que todo apunta a que se nos vai a conceder. Si que estando neste congreso, tivemos a oportunidade de falar cos técnicos de bandeira azul, que nos achegaron moitísima información sobre cales eran as principais directrices e como chegar a acadar certos niveis de excelencia. Deronnos tamén moitas ideas, sobre todo no tocante a aforro de auga e accesibilidade e coidado do medio mariño. E incluso lle digo, se queren ver o programa, está colgado na propia páxina de Bandeira Azul. Consideramos que foi moi productivo, traballamos moi ben ali, a verdad, cas distintas partes implicadas no congreso, e nós creemos que sí, que foi moi beneficioso. Xa lle digo, todo apunta, esperemos que consigamos, bueno, hai certas cousas que sempre son os que che complican un pouquiño conseguir a bandeira azul, como é o tema de conseguir o persoal para socorrismo, que é un pouco complicado, pero todo apunta que sí, que este ano imos a ter de novo a bandeira azul, que fai tantos anos que non está. Se me permite, agradezco a información, pero me falta un detalle, e lamento a miña ignorancia. Donde se celebrou o Congreso Bandeira Azul? Non foi en Xativa, era en Gandía e Málaga. Celebrábase entre os dous sitios. Tomo nota. Bien, vamos ahora, se me permite, acerca da prórroga do presuposto de 2024 para 2025. Bien, boletín oficial que se conoce, 10 de xaneiro de 2025, boletín número 6. Bien, aprobar con efectos 1 de xaneiro, resolución súa, a prórroga automática dos créditos e previsións iniciais do orzamento 2024 con base fundamental, e unha vez realizados os respectivos axustes a baixa dos créditos non prorrogables. Bien, se me explico, vamos a ver, do presuposto de gastos, bueno, que tiña o presuposto 2024, 9.462.925 euros e algúns céntimos, faise unha xusta baixa de 475.921 euros. Bien, moi concretamente, bueno, unha partida importante, son os capítulos 7, 8 e 9. Bien, pero o que vou referirme ao capítulo concretamente 4, hai unha rebaixa de 475.921. E dentro do capítulo 4, arriba non está sumado, pero coinciden os números perfectamente, unha rebaixa de 102.436 euros de vellón, e resultan os euros que o que lle pido eu de rebaixa na aplicación que aprobada no ano 2024, a aplicación 231 48.000 a familias e institucións, o que é acción social, unha rebaixa de 21.911 euros. A que se debe? Pois teño que consultalo, non yo podo dicir de memoria. Bien, con isto mesmo. Bueno, un tema aquí, bueno, non sei de que nin que non, pero vamos, me parece ben. Aplicación 231, Solidaridade Galega co pobo saharaui, unha rebaixa de 2.000 euros. Iso explico yo perfectamente. Iso foi por un viaxe que houve ano pasado que este ano non vai haber. Non se trata, podo repreguntar. Creo que foi eso, non? Ser. Non se trata de, vamos, hai moitos concellos e muros, creo que en algún momento facíase partícipe de colaborar ca asociación, non sei que, para traer algún neno para aquí, para a zona, pagando o viaxes, etc. Non se refiere a eso? Non.
Se refiere a algún viaxe de algún membro da corporación? O ano pasado houve un membro da corporación que viaxou aos campamentos do Sáhara. Sí. Bien, Este ano non vai viaxar, non imos mandar todos os anos ao Sáhara. Ahora, directamente, bien, estupendo, non pasa nada. Mira, aplicación orzamentaria 330, no, anterior, 323, que me coincide co que había, que se rebaixa subvencións ás AMPAs, era a cantidad que había, en 9.000 euros, que era a aplicación para, que acabamos agora de aprobar, o montante deso. Como é que se rebaixa? Acabamos de aprobar que se pode poñer en valor, que se poda, as AMPAs podan acudir as subvencións, e non se escoita, non pasa nada. De forma automática, a falta de maior explicación, porque eu desto non sei, se é de fa maior ou do maior, pois algo entendo máis. Se rebaixa os 9.000 euros, queda a aplicación a cero, ou as subvencións posibles que podan solicitar as AMPAs ampáranse en outra partida presupostaria. Teño yo que comprobar co Departamento de Intervención. Bien. O apartado 33, aplicación orzamentaria 334, 48.000. Promoción cultural, subvención en concurrencia competitiva. 11.000 euros de rebaixa. A que ven? A que ven esa rebaixa? Digo yo mesmo, compróbo yo e digo yo no próximo pleno. Moi ben, continúe con son axustes que fixo o Departamento de Intervención para cadrar o orzamento. 338, 41.001, fiestas populares e festejos, concursos de comparsas, que me coincide perfectamente co que estaba destinado no presuposto 2004 para as comparsas, carnaval, estupendamente. E mo rebaixan automáticamente, a mí non, a todo o mundo, na mesma cantidad, 3.525 euros. Quer decir que este ano non vai haber concurso de comparsas, ou ben, eu poño máis fácil, a que outra partida se vai aplicar, se vai dispoñer para compensar esta rebaixa? Concurso de comparsas vai haber, de feito xa están traballando nel, non? Dentro do Departamento de Cultura. Xa lle digo, son axustes que fixo o Departamento de Intervención, teño que consultar exactamente a que se deben. Moi ben, con todo o cariño do mundo lle digo que de contabilidade teño un par de catedráticos que me tiran das orellas e non lle entendo, pero lle vou entendendo de que vai o tema. Bien, con este tema do presuposto, aplicación 341, promoción e fomento do deporte, subvencións a actividades deportivas. Acabamos de aprobar ahora mesmo as bases. Me pon unha rebaixa de prácticamente do que había, 55.000 euros. Volvemos á mesma. Reviso si quere, reviso a que se deben todas esas baixas que hai e facemos unha explicación detallada no próximo pleno. Agradezcolle que así se faga, e agradezcolle que de maneira inmediata, xa que tuvo capacidade legal, por suposto, para aprobar estas rebaixas, inmediatamente teña capacidade legal e a ten para revertilas, porque me dá a impresión de que é unha menos das subvencións a entidades culturales, recreativas, deportivas, AMPAs, etc. Non me parece normal, pero bueno, estou seguro que o resolve. Podo continuar? Sí, mire, gastos da campaña de Muros Consciente. Celebrada a campaña de Muros Consciente no pasado 24, me explica a canto ascenderon os gastos de dita campaña. Mire, si quere, no próximo pleno traio yo dossier cos gastos detallados, porque acaban nolo de entregar esta mesma semana. Entón, no próximo pleno traio yo dossier cos gastos detallados en que se adicou cada partida e cal foi cada unha das empresas que cobrou cada unha das partidas. Agradezco a información que me vai trasladar e lle rogo ahora mismo que teña a consideración de admitir un rogo pola miña parte dos datos que teño
dos decretos aprobados en novembro e decembro, os gastos, en principio, pode haber algún outro máis, ascenden a 19.347 euros, con 50 céntimos. Dúas ou tres personas faturando aquí e alá. Bien, pregunto, son datos que saquei dos decretos. Os decretos. Me leín as 499 páxinas dos decretos sin problema ningún. Esa que teño pendiente de ler un montón de libros. Bien. Acompañado isto réplico, pero en plan de tal, rogo lle teña consideración, o vou facer en anos próximos, se se vai continuar con esta campaña de alixerar todo o que se poda o seu coste. Porque é unha cantidad bastante a ter en consideración que se pode gran parte desa cantidad invertir en outros menesteres. Bien, hasta aquí con isto. Continuo, non tardo moito, vamos a ver, eu non llevo a andar con todo isto e con todo isto e con todo isto, porque hai cantidade de cousas das que vou solicitar información tanto a Diputación como a Xunta de Galicia. Bien, se tuera traballo non tería tempo para estas cousas, pero como non teño, espero, se son capaz de jubilarme no mes de marzo, de ter moito máis tempo. Vídeo do pleno de novembro de 2024. Pregunto o porqué o vídeo, que é unha videoacta do pleno celebrado en novembro, tardou casi 7 semanas en publicarse na páxina oficial do Concello, e todo considerando que é un documento oficial, no que o vídeo é parte do que se chama a videoacta digital. 7 semanas en publicarse. Me explica, por favor, que xa supoño que será a explicación, que usted non o fixo, usted non editou, e que, bueno, pasou o que pasou. Mil perdóns. Vostede estaba aquí no pleno de novembro, veu que a persoa que estaba gravando non era a mesma persoa que está todos os meses, de feito, por ese motivo, tampouco se puido emitir en directo, porque, bueno, a xente ten vida. Houbo que recurrir a outro sistema que fixo que se nos retrasase no tempo a súa publicación. Retrasouse máis do que a nos gustaría, sí, por distintos motivos, pero foi ese, porque no pleno de novembro non se seguiu o mesmo procedimento que se sigue todos os meses. Gracias pola explicación, que entendo que é lixeiramente bastante vacía, non me contesta tal. Recorreuse, ben, non podo facelo, perdón. Continuo cas preguntas. Como usted sabe perfectamente, non ten que dar lugar a debate, as preguntas aos rogos non dan lugar a debate. Bien, non pasa nada, por a miña parte. Bien, sanción a piscina. Lle rogo que chegue hasta onde poda chegar con este particular. Na páxina 355 dos decretos aportados figura unha sanción por importe de 3.666 euros, que se quedan 2.000 e algo de euros, por conformidade do Concello, unha sanción da Consellería de Sanidade por algún tipo de infracción sanitaria. Me explica a que se debeu esta sanción, e lle rogo que sea prudente e non diga que o que non proceda. Señor Torea, quere explícala vostede ou... Ten vostede máis controlados cales eran os problemas que detectou a Inspección Sanitaria? O problema principal era que, pois, cando houbo a inspección, cando ven a inspectora de Sanidade, en ese momento, era un día, pois, tal, como ben sabemos, que xa falamos aquí, hai unha máquina que estamos pedindo subvención ano tras ano, vai ser o segundo ano que a pidamos para cambiarla, que é a deshumectadora, que non funciona a pleno rendemento, digamos. Entonces, pois non regula a humedade do ambiente como ten que regulala. Entonces, nós estamos intentando chegar a unha subvención para poder sustituíla. Cando ven a inspectora de Sanidade a facer o seu traballo, os niveles de humedade estaban un poquinho altos.
non como para pechar a piscina, pero había que corregilos. Entonces, pois, meteu unha multa. Básicamente, meteu unha multa. Tamén hai que dicir que, bueno, non sei, eu botei 12 anos na piscina e non vin a ninguna polo sitio. E vina desta vez, non sei por qué. O sea, foi como moi raro. A mí extrañoume que chegara ali unha muller cando non a vin, o sea, non hubo unha inspección nunca, que eu sepa. Pero, e de repente, pois chegou unha inspección, pasou eso, houve unha multa, xa está. É a realidade. Bueno, eu vou resaltar que nada máis chegar á alcaldía, fíxoseme chegar un informe de cales eran as deficiencias da piscina, donde non só poñía a deficiencia, senón que tamén poñía dende cando existía esa deficiencia. E no caso da desumectadora, eu creo lembrar que poñía que facía 7 anos que a desumectadora fallaba. Se non me equivoco, eran 7 anos que facía que había que, de feito, dixome, a desumectadora falla, leva 7 anos mal. Pero é unha maquinaria cara, moi cara, pero bueno, nós estamos tentando conseguila. Repenico, se me permite, na pregunta, rogo que a resposta sea en voz alta, moi alta, que se escoite ben. A multa non foi por ningún problema sanitario? O porcentaje de humedad é un parámetro sanitario. Pode ser un parámetro sanitario, entendo. Porque se pasa do 80%, tenche que pechar a piscina. Obviamente non pasaba do 80%, pero estaba entre o 60 e o 80, non sei canto era exactamente, 60 e moitos ou algo así, era motivo de sanción. Xa está. Ai, señor Dios mío. Sí, non controlar a cantidade de humidade é un problema sanitario. Entón sí, que foi por un problema sanitario, claro que sí. Bueno, sanitario. Sí, entendemos, Sí, hai que é un cumprir os problema parámetros sanitario. e non estaba no parámetro que había que estar, xa está, acabou. Non hai máis. Non había ningunha contaminación microbiolóxica. Ni moito menos, pero había máis humedade da que lle correspondía, simplemente. Os parámetros sanitarios teñen, hai uns parámetros sanitarios físicos, químicos e biolóxicos. Non era un parámetro biolóxico, pero sí que era un parámetro sanitario. A temperatura é un parámetro sanitario. Neste caso era humedade relativa. Sanción a Concello sobre a EDAR, estación depuradora de aguas residuales, de muros, etc. Na páxina dos decretos aportados figura unha sanción, que non sei canto, e se quedou entre 7.200 euros. No decreto que vin ou resolución se dou por admitida e se rebaixou hasta quedar nos 7.200 euros. Bien, a todo que é. Me gustaría saber, xa explica por qué, que o colector está en malas condicións, ou non sei que hai vertidos, etc. Hai algo máis que todo eso? Non, mire, explícolle exactamente a que se debeu esa sanción. Esa sanción veu dada por un vertido, evidentemente, porque Augas de Galicia sancionache por vertidos. Este vertido tivo lugar porque sobre todo cando hai mareas moi altas, temos varios colectores, temos varios pozos de bombeo que filtran auga de mar. Aparte de que aquí en todo o frente marítimo, as tuberías de saneamento están bastante vellas e teñen filtracións nos distintos pozos, pero sobre todo hai unhas filtracións moi importantes nos pozos que se fixeron en Valdexería. Cando aumenta a conductividade na auga que entra dende o saneamento na ETAP, o que fan é cortar
a entrada de auga, porque si lle aumenta a salinidade, morren os microorganismos que teñen na ETAP para... na ETAP non, perdón, na EDAR. Estaba ahora... Morren os microorganismos que teñen na EDAR para facer a depuración das augas residuais. Entón, para que non lle morran os organismos, o que fan os propios de Augas de Galicia é cortar a entrada do saneamento na EDAR e ao cortar a entrada provócase un vertido. Este vertido coincideu coas mareas vivas coas que se inundou tamén o parque de Muros, que foron as mareas vivas máis altas que houbo en 19 anos. Inda así nos alegamos pois que eran unhas mareas excesivamente altas e demais, pero Augas de Galicia a baixa que fixo pois non foi gran cousa a baixa que nos fixo, pero debe ser eso. O vertido tivo lugar porque se cortou dende a propia EDAR a entrada do saneamento, e dende a propia EDAR avisan a control de vertidos de que están facendo un vertido. Podo expresarme? Pode expresarse, claro que sí. Manda con ambulante. O que tal que ten que soportar este pueblo? De quen é a depuradora? Ven comigo usted a Aguas de Galicia e protestamos xuntos, porque eu Rapidamente, tamén o dixo. Rapidamente. Augas de Galicia xestiona a depuradora. Augas de Galicia Vale. corta o paso do saneamento na depuradora e Augas de chega. Galicia múltanos por facelo vertido. Vale, Sí. vale. De feito, nós alegamos que ese vertido vale, é fora deles. provocado por Augas de Galicia, pero non nos fixeron caso. Eu tamén o dixo, pero bueno. Sin problema ningún, Ia, sin problema ningún. Explico eu o que faga falta. Explícallo vostede a Augas de Xa Galicia, pareceme perfecto. Sin problema, ningún problema. Parece unha auténtica atrocidade, hombre. Decir, ahora mismo, non podo, continuo. Continúe. Podo. Decir, ahora mismo eu sei de cantidad polos decretos de convenios que ten o Concello con diferentes administracións da Xunta daqui e da lá. Falemos da Jaliña Azul, falemos de cartos a pagar. Falemos do centro de día, falemos do polígono industrial, falemos das depuradoras, etc. Aí chegará un momentiño de que hai que facerlle frente ás administracións, que hai que decirlle, isto hai que renegociar. O tema do convenio, por exemplo, estou me estendendo, non debo, perdón. Mire, dígolle, teño pedida cita con Augas de Galicia porque temos un proxecto moi importante que non podemos asumir económicamente desde o Concello e temos pedido cita en Augas de Galicia para levarlo que non lo paguen como lo pagan a outros concellos, así de claro. Temos a outros concellos da ría nos que lle están facendo todo o saneamento e a nós non nos dan nin para pipas. Entonces, pois, hai un proxecto importante de saneamento que inflúe directamente, ademais, nun dos bancos marisqueiros máis importantes. Eu, onde vai, que pedín cita, e ainda non me contestaron a solicitude de cita. Entón, pois, Bien. Son de cousas. Xa. É para a paciencia de quen é, que non é para a miña, porque o primeiro que lle digo é que non vou rezar por eles cando morran. Así de claro yo poño e yo digo. Continuo e vou alixerando. Envío de decretos do mes actual a celebración dos plenos. Bien, planteei en algún pleno que a documentación dos plenos incluya os decretos e resolucións anteriores á celebración do pleno ordinario. Isto é, que convocado o pleno se incluen tamén os decretos e resolucións da alcaldía do mes en curso. Ahora mismo se nos enviou de novembro a decembro 499 folios. Eu son capaz de asumir 250 máis. E con todo o aparataxe electrónico que hai, é de maneira moi sencilla, moi normal, que se podan incluir ahora mismo para o próximo pleno irían os do pleno de decretos do mes de xaneiro, máis do día anterior ou dos días anteriores os decretos e resolucións que podamos ter. É un rogo que lle fago unha vez máis.
na medida do posible, para non andar atrasado ca información do Concello, da que resolucións e decretos, pois a mí me aporta bastante. Acerca dos recursos de reposición, me explica por que non se contestan os recursos de reposición presentados por moitos veciños? Cales non se contestan? Por exemplo, un de tráfico. Os recursos de reposición de tráfico contestanse todos. Como? Diputación. No, eu imagino que se refire ás multas que pon a Policía Local. Sí. Contestanse todos. Non se contesta. Pues, Un recurso de reposición. Dicir, que non se contesta. Pois terei que mirar a ver cales foron os que quedaron sin contestar. Pero en Bien. principio, todas as peticións cantas chegan nese sentido, contéstanse. Bien, importante facelo. Continúo. Vamos a ver, isto é un tema que saltou hoxe. Igual non ten conocemento, pero teño que preguntarlo. Ten vostede coñecemento da denuncia presentada por unha empregada municipal en sede judicial por reconocimento de dereitos e vulneración de dereitos fundamentales, dereito fundamental á integridade física e moral, artículo 15 da CE, Constitución Española, por inaplicación da normativa en prevención de riscos laborales frente ao Concello de Muros, con domicilio, a efectos da notificación, aquela. Ten conocemento? Entendo que non, porque isto é de hoxe mesmo, según ¿Dónde presentado? Quieres saberlo, corazón? Claro. En el juzgado de lo social. Pois non chegou ningún tipo de notificación. Se lo presentaron hoy. Claro, se se presentou hoxe, evidentemente non chegou nada. Está claro. Non hai ningún tipo de comunicación sobre esa denuncia que vostede nomea. Si se nos dá traslado, pues teremos que atendela, evidentemente. Moi ben, como debe ser. Bien, continúo. Non tarde moito, dicir, non pasa nada. Mira, nomeamento de abogado acerca de novas reclamacións de empregados municipales. Vistos o decreto nomeando abogada para a defensa de intereses municipales frente a reclamacións de empregados do Concello, veño recordarlle que xa manifestei en plenos anteriores. Do que reclame, hai que solicitar un informe e, se é o caso, non ir a pleito, allanarse na demanda. Ahora mismo en estos plenos hai do mes anterior 4 ou 5 afectados, 4 sociales, un contencioso que non sei de que vai, e no outro anterior tamén 4 ou 5 e un contencioso. Informe, ten o Concello ahora mismo un gran profesional, o asesor xurídico, informe, vale a pena retrucar, non vale a pena. Se a máis mínima, se di que non se debe retrucar, reconocerlle o dereito ao traballador e olvidémonos de pleito, olvidémonos de gastar cartos. Señor Lago Álvarez, eu coincido con vostede. Manolo, por favor, que os abogados teñen que vivir de algo. Señor Lago Álvarez, eu coincido con vostede. Cando o abogado ou abogada que temos de man nos distintos procedementos recomendan non ir a un proceso ou non recurrir un proceso, eu fago caso do que as nosas asesorías din. O problema ben dado porque ás veces non sempre o que pide o traballador se axusta ao que se corresponde na totalidade, e incluso, como é normal, hai que pedir todo o que se poida, porque o máis probable é que o xuíz rebaixe. Entón, pois é normal pedir a alta. Faríamoslo calquera. A tempo de perder sempre estamos. Entón, de todas formas, xa lle digo que xa se dou máis dun caso no que se dixo isto corresponde ao traballador, nin se pelea, se lle corresponde, correspóndelle. Bien, ojalá sea así, pero non hai que ir a un día, non sei quen decía, pleitos tengas e los ganen. Bien, continúo. Ordenanza e regulamento da Plaza de Abastos.
Visto o acordo que se adoptou nese momento de proceder a modificación tanto do regulamento, ordenanza e ordenanza da Praza de Bastos, pido me expliquen que fases atopa o estudo da modificación que acordou o pleno da corporación no seu momento. Estáse traballando nel, pero non lle podo dicir exactamente en que fase está. Señora Rivadeneira, ten... más amplio posible, me parece una filosofía para que no estoy, perdón. Disculpe, estaba apagado. Pois nada, fixemos a primeira fase, que sería de revisión, de tratar de ver cales son, no noso xuicio, os puntos flacos que presenta este regulamento. Como se falou aquí tamén no pleno, intentar que sea o máis amplo posible, de maneira que dé cabida a que, independientemente do posto que se queira montar, pois que teña capacidade, o sea, que teña sitio que o regulamento o permita. Porque, como sabemos, ahora está un pouco constringido. Que si é certo que non é un mal regulamento, pero ten cousas que pulir e aquelas nas que nós creemos que debemos facer. Moi ben. Continúo. Calles en verde. Xa falado, xa acontecido, xa apareceu a maquinita funcionando, pero hai un sitio onde hai que actuar, que é concretamente na calle San José. San José. Ir que aquelo, vamos, de negra. Dicir, no conxunto de todo, xa sei que hai tempo para todo e que non todo se pode facer ao mesmo tempo, pero no que é andar nas rúas non hai solamente considerar a calle de arriba e a calle de baixo, hai unha parte tanto no alfoz como na cerca que necesita de atención, e ahora mesmo unha delas é a rúa de San José, que está en unhas condicións de verde que dá gusto. Casi se podía facer un campeonato de patinaxe sobre verde, quedaría moi ben. É dicir, atendelo, no mellor pido esa tenda no mellor tempo que se poda. Bien, é un robo, sí. Bien, vamos a ver. Lavadoiro do Chalón. No seu momento firmouse un convenio coa Diputación Provincial por o ranxo do lavadoiro do Chalón. Creo que 15.000 euros, que non daban para moito. O lavadoiro sigue sin tellado. Para cando se pensa en completar a obra? Poñerlle tellado ao lavadoiro do Chalón. Bueno, agora mesmo non consideramos o tellado do lavadoiro do Chalón algo prioritario comparado co resto de obras que hai que facer. Bien. Continuo. Cargador de coches eléctricos. Paso a foto, que eu seguín con foto. Trasládame unha foto de un vehículo eléctrico que está cargando dende a Casa da Cultura. Xa se preguntou aquí, pero eu quero saber algo máis. Algo sei, pero me gustaría que me explicara se na Casa da Cultura hai un soporte, un habitáculo, un algo para a carga de vehículos eléctricos, porque teño entendido que das últimas adquisicións do Concello un vehiculín é eléctrico e necesita de cargar. Entón, fixen certa idea de que se instalou ese sobrecargo na Casa da Cultura. E se este soporte é para algún vehículo municipal, preguntaba, porque vamos, por aí me daba, ou tamén para uso público. Pasolle foto, quero que me explique un pouco máis de que se explicou a concelleira da Inés. Na Casa da Cultura hai enchufes. Estes coches teñen alargaderas que se poden enchufar nun enchufe de corriente normal. É así, non se puxo ningún punto de carga de vehículos móviles. Si que é certo que temos un coche enchufable que ten un cargador moi parecido ao dun móvil. A min, cando me enseñaron, casi me rín cando vin, porque é un cargador moi parecido dun móvil que se pode enchufar nun enchufe normal. De feito, cárgase na nave da lonja. O vehículo eléctrico que temos, que é a cabeza tratora do punto limpo móvil, cárgase nun enchufe da nave da lonja, que de feito o primeiro que preguntei eu foi se había que enchufar nun trifásico e dixeronme que non, que nun enchufe normal no que enchufarías o teléfono. É verdad que ten que botar cargando, creo que son 7 ou 8 horas, pero bueno.
máis. Carga pola noite xa está, non ten problema. Hai que levantar o amperaje, para eso son as unidades de carga. Levantar o amperaje. Pero bueno, Bien, estes coches veñen con alargadera, xa poden traer tamén, con polo todo que o cariño valen. do mundo, non me quedo moi conforme con esta resposta. Bien, continuo. Arranxo do Parque do Artón en Esteiro. Teño conocemento de que o Concello está para firmar un convenio coa Diputación para habilitar fondos para o arranxo do Parque do Artón de Esteiro. Me explica, se existe, en que estado se atopa a firma deste posible convenio? Pois mire, hai unha memoria valorada que foi enviada á Diputación da Coruña e xa está aprobada polo bueno, non lle podo dicir exactamente se é o pleno da Diputación ou se é a Xunta de Goberno, pero xa foi aprobado e polo que nos comunicaron están pendientes de enviarnos a documentación necesaria para que nos tramitemos o convenio. Incluye solamente o Parque do Artón de Esteiro ou incluye, se posible, cantidad? Dá para algo máis? É unha única actuación a que se pode efectuar en este convenio, entonces é unha única actuación que se axusta ao orzamento que nos deron. Bueno, preguntarei máis no seu momento, cando corresponda. Non, ha de vir a pleno. Sí. Os convenios da Diputación teñen que vir a Sí. pleno. Sí, ten que haber un acordo plenario aceptando o convenio da Diputación. Cousa. Entón vai ver o proxecto, vai ver o acordo e vai ver o Cousa proxecto. boa. Continuo. Vamos a ver. Me dan conta de que o presidente da Comunidade de Montes de Louro fixo unha solicitud, en principio, para reunirse, para que se lle concedera poder falar ca concelleira de Facenda, xunto ca señora alcaldesa, por suposto. Primeiro fixo de palabra, despois, o día 16 de xaneiro, por escrito, presentou un escrito de entrevista que pide o presidente da Comunidade de Montes de Louro para tratar o tema do arranxo que se está facendo na zona do Ancoradoiro. Solicita o 16 de xaneiro, me di que impide poder ter unha entrevista con ele, el que plantexe o que teña que plantexar. Non impide nada, a verdade é que se me pasou darlle cita, así que entrou o escrito, e incluso mo comentou a señora González, coincideu coa semana na que estivemos en Fitur, e de feito teño aí o papel para... A miña idea era de forma... non é informal, pero chamalo directamente para non ter que mandarlle un escrito dicíndolle douche cita para tal hora. Chamalo e dicirlle acordando coa concelleira de Turismo, porque pide reunirse coa concelleira de Turismo, non coa concelleira de Facenda, ainda que sexa a mesma persoa, pero é polos motivos da Concellería de Turismo, non da Concellería de Facenda. A verdade é que foi simplemente por acumulación de traballo. Non hai ningún outro motivo, evidentemente. De feito, hai cousas que hai que solucionar con el porque non quedaron solucionadas antes. Bien. Continúo, de forma máis rápida xa, rapidamente. Ordenanza do GES. Para cando ten pensado o seu goberno modificar a ordenanza do GES, que xa leva máis de 12 ou 15 anos sin modificar? Me refiero na parte cuántica do cobro dos servicios que fai o grupo de emerxencias supramunicipais. Pois mire, hai varias ordenanzas fiscais que hai que revisar, e a do GES é unha delas. Entón, na medida que teñamos capacidade administrativa de ila revisando, iránse revisando. Bien, agradecido pola resposta. Alumeado na zona do Salto de Muros. Agradezco atender a petición que lle foi comunicada por un dos veciños, pero rógolle atendida rapidamente, certo? Dun día para outro. Importante. Pero rógolle que se complete o amaño das luces públicas que falta por amañar. Dúas nada máis. E unha delas, moi concretamente, encima de un contedor do que todos os días baixan uns xabaríns a comer o que poden os pobres animales. Continúo, se me permite, vamos acabando. Carretera de Cabanas. Rógolle teña moi en consideración o estado da carretera que leva a Porto de Cabanas en tal, porque pouco máis de tempo, e se chove un pouco máis, o que queda da carretera vai chegar a Portosí.
Ben, do presuposto de 2024 Pode ser xa un falamos. plan de camiños. Carretera, camiño, como quirades. Bien, ahora mismo vou recordar algo relacionado xa de maneira rápida con plenos anteriores, xa solicitado en plenos anteriores. Concretamente, a relación de bens inmobles da entidade sigue sin aparecer. Era obligatorio que estuvese a disposición dos concelleiros mismo no pleno de constitución da corporación, que foi o día 7 de xullo do ano 2023. E seguimos sin ela, siguen pasando os meses e nones de la China, que non aparece o relación de bens de inmobles da entidade, neste caso do Concello. Bien, outra máis, correndo. Ordenanza de venta ambulante. Na páxina 214 dos decretos e resolucións da alcaldía, postos a disposición deste pleno, hai unha resolución da alcaldía, me vale de exemplo, hai algunha outra máis, na que se concede permiso de venta ambulante. O decreto refire que para un posto, páxina 214, de 5 metros por 1,5 metros de ancho, a taxa trimestral é a pagar de 40,30 euros. E así, bien, 3 meses. 3 meses son 12 venres, resulta cada venres de ocupación 3,35 euros. E así, por metro cadrado, por metro non, metro por 1,5 metro, 0,67 por metro lineal. E visto iso, non considera vostede o seu goberno a necesidade de adaptar os prezos actuales que se están cobrando en Muros, sin ir lonxe, os precios que se cobran en concellos veciños similares, máis ou menos, a nós, como Noia ou Cee. É dicir, aplicar, vamos, é dicir, que 3 euros 35 céntimos, non, hai de preguntarse, que eu xa o vin, que se cobra en Noia, que se cobra en Cee, e polo menos a esa altura. 3,35 euros, se facemos un algo do que lle costa a calquera autónomo de Muros estar aberto con tal, e lle costa algo máis, ainda que sean máis horas, máis que 3,35 euros estar aberto cada día. Os pobres homes que andan polo mundo ganándose a vida, buscando pan para os seus, un pouco de colaboración. Non estar a menos do que están outros concellos, para o caso noso, máis cercanos, Noia ou aquí. Así yo rogo. Está rogando subir a taza do mercadillo. Estou rogando que se traia a pleno, simplemente, dicir que se traia a pleno, modificar a taza do mercadillo, que xa leva anos aí posta, a un nivel dos veciños. Nada máis. Na parte do texto, unha parte e outra, igual hai que modificar algún concepto, cambiar algunha coma ou que corresponda, pero é que non coce moito. Por 3,35 euros non coce moito. E con todo o cariño e todo o respeto a esa xente que farto ten con salir das súas casas para ir ganar a vida polo mundo adiante. Como tantos. Continuo. Quedan ya 12 minutos, Sí, non nos agoto, non. Recoñecementos de compatibilidade. Volvo a insistir, como xa fixen, porque non se publica nos portais de transferencia os recoñecementos de compatibilidade. No último pleno contestause que non había ningún, pero hai un recoñecemento de compatibilidade. Entendo que a lei se refiere no conxunto de todo o organigrama do goberno municipal, incluído tal, pero en este caso, como concelleiro, hai que publicar un recoñecemento de compatibilidade e está sin publicar. Volvo a insistir na declaración de bens e actividades dos representantes públicos, porque no portal de transparencia, xa dito unha vez e outra, non se publican as declaracións de bens e actividades dos representantes públicos, xa lle contestei, disociando o que sea necesario disociar. Que non é todo monte. Empregados municipales baixa formalidade, xa me contestou, bien. Acerca do código CIVD, xa preguntado en preguntas anteriores, sigue sin estar en condicións
estes últimos documentos, volvo a acceder, de alguma maneira ten que ter remedio. Quero acceder, se me envía un documento, non ten data, nin arriba nin abaixo, nin a dereita nin a esquerda, se quero verificalo, de alguma forma que me diga en que data foi firmado digitalmente o escrito. Bien, continuo. Si quero falar algo, fale, No, me deixo ya usted. Dos me libres, non? Bien. Bandeiras azuis. Ben, xa me dixo que había posibilidades. A pregunta era si ten o seu goberno pensado para este ano solicitar a bandeira azul para algunha das praias do noso concello. Para a praia de San Francisco. Xa se está tramitando a bandeira. Bien. Estupendo. Acerca da base 40 das bases de execución do orzamento, que me determina que 44F, en virtude do principio de publicidade, activa por tratarse de información en poder das administracións, a asignación de cada grupo político municipal, así como a xustificación anual da utilización dos fondos transferidos, deberá constar debidamente publicado no portal de transparencia do Concello. Vindo os decretos, xa todo o mundo presentou as contas, bueno, insisto, disociando, que hai que disociar, que se publique no portal de transparencia do Concello. E remato xa rapidamente. Volvo á pregunta de plenos anteriores, se se puxo en marcha o proceso para xustificar, xa se falou aquí, as instalacións do camping a Bouga para que poidan entrar en servicio neste próximo verán 2025. Vale, me dou por respondido. Balizamento de praias. Ten o Concello previsto o balizamento das praias do noso Concello neste 2025, hasta onde se pode chegar? Claro que sí. Me alegro moito. De feito, o sistema que se fixo ano pasado é para reutilizar nos seguintes anos. Fixose unha inversión importante no sistema de balizamento para poder aproveitalo e, dentro das medidas nas que se poida, valorarse a balización de novos areais. Pero por agora, os 3 que foron o ano pasado, este ano volverán a ir. Estupendo. Unha última pregunta. Na páxina 306 dos decretos aparece un pago por importe de 8.569 e me fala dos datos que teño aí. Silla, ducha, EVC, Clian, non sei que, grúa Virdi, Compact, 150 kilos, con arresto estándar, un batal, correspondente, según leo no decreto, para unha persoa do SAF. Bien, estupendo. Non necesito máis dato, non quero saber nin que é nin que non, solamente que se me diga, se acabo rapidamente, esta persona a que parroquia pertenece, nada máis. No, señor Martínez, explíquelle vostede. Pregunta de que parroquia é a persona para que se comprou ese material, pero é que non foi... Sí, contéstalle exactamente que foi o material. Material son 4 camas adaptadas, 4 baños, 4 grúas. Vamos a mirar a hora de coller uns colchóns para que non collan llagas ás persoas. Estás elaborando un decreto para facer un alquiler gratuito ás persoas de muros do Concello que o necesiten, seguindo a súa posición económica, familiares na casa, etc. É un fondo de mobiliario adaptado para as persoas do Concello de Muros. Bien, perfecto. Tan solo xa remato con todo isto. Me parece estupendamente todo isto. Me parece estupendo. A ser posible, as facturiñas ou a información que pasa ao funcionario que sea, que me fale de 4 camas adaptadas, que me fale de non sei que, para eu... No decreto non colle. Para eu non ter dúda, E se en algún momento tendes falta dunha cama, eu teño na miña casa 2. Se en algún momento... Eso ven dispois. Primeiro adquirimos o Concello, logo van facer un decreto de donacións ao Concello. Vale, eu non a vou donar. Teño unha para min e outra para o que poda ser. Tendes a vosa disposición unha das miñas camas, que, por certo, teño incluso ribe de dicir que para facer son bastante xeitosas. De masajean. Bueno, que non nos faga falta, pero aquí estamos. E mil perdóns, que son as 23:54, e hasta, por a miña parte, hasta outra revenida. Ben, pois rematou, non? Pois sendo as 23:54 horas do 30 de xaneiro, damos por levantada a sesión.